No. Quería tomar pero. Espera, María. Muy bien. Vamos. Boa tarde a todos e a todas. Vamos a dar comienzo á convocatoria da sesión ordinaria do Pleno do Concello de Ribadavia correspondente a este día 27 de abril de 2017 na súa sesión ordinaria. Dar a boa tarde a todos os concelleiros e concelleiras, ao público que nos sigue aquí no Salón de Actos do Pleno do Concello de Ribadavia e a todas aquelas persoas que nos siguen tamén vía web municipal. Por lo tanto, vamos a empezar co primeiro punto do orden do día, que é a aprobación se procede do borrador de acta da última sesión celebrada, que foi o día 30 de marzo pasado en sesión ordinaria. Non sei se alguén ten algo que dicir, Celso. Sí, o secretario está enterado. Aquí hai un tema que pon que as sardineiras teñen medio metro de alto, referíame que tiñan medio metro de erro. Vale, Por aquí, 5 metros de erro. de alto tamén. De alto teñen máis. Alumnas. Moi ben, pois que se corrixe ese erro. E algún ten algo máis que... Moi ben, pois entendo que queda aprobada por unanimidade, non, Celso? Sí, de parte da celebración, sí, porque... Moi ben. O segundo punto da orden do día, da acción de conta das resolucións da alcaldía segundo o expediente que se acha na sesión, que, como ben sabedes, é exactamente eso, unha dación de conta, e, por lo tanto, pasamos ao terceiro punto da orden do día, que é a proposta de aprobación inicial da ordenanza reguladora da administración electrónica. Vamos a ler os acordos, como facemos habitualmente, e despois, se queredes, sometémolo a debate, e se non, pois, procedemos a votación. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas Informativas da Facenda, na súa sesión ordinaria de data 20 de abril de 2017, acordou o seguinte dictamen: aprobar inicialmente a ordenanza municipal reguladora da administración electrónica nos termos que figuran no expediente, someter esta ordenanza a información pública e a audiencia aos interesados, con publicación no boletín oficial da provincia e tabuleiro de anuncios do Concello, polo prazo de 30 días para que podan presentar reclamacións ou suposicións que serán resoltas polo Pleno da Corporación. De non presentarse reclamacións ou suposicións no mencionado prazo, considerarase aprobada definitivamente sen necesidade de acordo expreso polo Pleno. Así mesmo estará a disposición dos interesados na sede electrónica deste Concello. Facultar ao alcalde para suscribir e asignar toda a documentación relacionada co asunto. De seguido, tras ver as intervencións dos presentes, sométese a votación a proposta, presentados, obtenidos os siguientes resultados: votos a aprobado 3, PSOE, compromiso por Galicia con Concellos Transparentes, abstense os membros do PP, BNG e a agrupación directoria do Río de Janeiro. Moi ben. A maioría fica encaminada favorablemente. Moi ben, gracias. Pois procedemos a debatir, se hai debate. Manuel. Bueno, boas tardes a todos, os que nos siguen tamén por os medios telemáticos. En primeiro lugar, tamén, pois, desde o noso grupo é extensivo por parte de todos, solidarizarnos cas familias do Combarro que onte perderon a vida nun naufraxio contra unha batea. Como xa dixen na comisión informativo, aquí pouco debate cabe, porque é unha cousa que sabemos que ten que estar xa en pleno funcionamento, a administración electrónica, entón, por iso, o noso voto vai ser favorable. Gracias. Moi ben, gracias, Manuel, de Compromiso por Galicia. O portavoz de Ribeiro Común. Moi ben, moitas gracias. Boa tarde a todos e a todas. Sí, o noso grupo vai a votar a favor tamén. Entendemos que son medidas que dotan de axilidade ao Concello como administración pública que é, achegan e dan maior cercanía a esta administración á ciudadanía e ademais lle dan facilidade e facilitación á mesma para dirixirse a este Concello. É análogo que está sucedendo en moitas administracións tamén locais e, desde logo, entendemos que o noso grupo de total apoio a esta proposta que chega agora. Si máis, moitas gracias. Moi ben. Na mesma liña do exposto, creo que no sentido de que a administración electrónica vai favorecer un pouco a relación do Concello
coa xente, pois, e agilizar un pouco os trámites e usar menos papel, que tamén é un punto a favor, pois o voto é favorable. Moi ben, moitas gracias. Partido Popular, César. Sí. Ben, nos entendendo que bueno, pues é unha aprobación dunha ordenanza de trámite, pero que, bueno, tampouco participamos na redacción da ordenanza, o noso voto é esa redacción. Moi ben. Persoa, Javier? Bueno, eu penso que máis ou menos xa todos vos dixeron, penso que, bueno, é un paso máis hasta a modernización do que son administracións locais, polo tanto, é un trámite e un requisito burocrático, o noso voto vai ser tamén favorable. Moi ben, pois procedemos a votación, votos a prol, votos en contra, non existen, abstencións. Moi ben. O cuarto... Sí. É que... esquecíme eu, pero se queredes abordámoslo no último mellor nas propias mocións. Non, era o tema de unha proposta de acordo, quería empezar por aí, por o tema de cambiar os plenos, porque temos unha proposta que se ten que adaptar á lei, e polo tanto xa fixo o secretario e despois se queredes despois lemos o acordo, porque hai que tomar acordo no pleno, que habíamos quedado en que se cambiara, pero non se pode cambiar hasta que tomemos un acordo, polo tanto o mellor era traelo a este pleno, acordalo, e unha vez que acordemos, se así o entendemos, pois o faremos para o seguinte pleno. Metémoslo en mocións, sí, en mocións logo se preguntas. Íbamos a tratar ao principio, pero... Ben, o cuarto punto do orden do día é proposta do Grupo Municipal de Compromiso por Galicia para a recuperación do entorno de Santo Domingo e a prohibición de estacionar vehículos. Facemos o mesmo, se vos parece ben, que lea os acordos ao señor secretario, e despois damos de agora, neste caso, ao portador de Compromiso por Galicia. A Comisión Informativa de Servicios Municipais Medio Rural e Deportes, na súa sesión ordinaria de data 20 de abril de 2017, acordou o seguinte dictamen. Moción do Grupo Municipal de Compromiso por Galicia e Concellos Transparentes para a recuperación do entorno de Santo Domingo e a prohibición de estacionar vehículos no Salín. Tendo en conta que cada día máis xente visita o noso pobo os seus monumentos histórico-artísticos, entre eles o de Santo Domingo, un dos conventos da orde máis bella da Galicia, estilo gótico, sería bo arranxar o entorno con alguna actuación que o fixese máis vistoso, se cabe, e a súa vez prohibir definitivamente o estacionamento de vehículos ali. Acordo. Instar ao Goberno Municipal a que tome en conta esta sugerencia, entendendo que será unha actuación importante para seguir consolidando o turismo privado. De seguir, sometes a votación a moción presentada, que é sin resultado, votos a prol Compromiso por Galicia con transparentes, resérvanse para o pleno a votación de electores de lei en común, PSOE, PP e DNG. Gracias. Manuel. Bueno, eu creo que a moción é suficientemente explícita, entendida por todos. Creo que é un dos entornos máis bonitos e dos máis antigos que temos na nosa vida. Entendo que o acondicionalo un pouco de césped, un pouco mellor iluminado o entorno e a prohibición de aparcar, que de feito, desde que saliu a noticia na prensa que eu presentaba esta moción, o meu grupo xa non aparca pode salir. Cousa curiosa. Entonces, eu observo que ademais vivo na zona de que cada vez visita a parte da xente que profesa a religión católica, pois visitan moita xente ese monumento, entonces suele poder sacar fotos, como sacan con as coches, pues acondicionar un pouco o entorno todo con cespiño e despois tratar de iluminar o monumento. Creo que merece a pena e será unha cuestión non demasiado costosa. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, gracias. Gracias. Ben, digamos que o noso grupo nesta proposta entendemos ser unha proposta positiva, de pura lógica incluso. Temos sentimentos contrapostos. Explico. Coincidimos o 100% na exposición de motivos desta moción, a compartimos,
pero parecenos rechamante, cando menos, determinadas cuestións. Dicir, creemos, ademais, que é unha máis e é simbólica de toda a riqueza que tengo de patrimonio que ten o noso concello. Estamos a falar da capela do Portal, estamos a falar da Igrexa de Santo Domingo, estamos falando do antigo convento, do actual asilo, estamos a falar do que eran, desde o meu punto de vista, as mellores vistas do castelo de Ribadavia, e desde logo este grupo, Rebelión Común, xa ten, polo menos, demandado a mellora do noso patrimonio artístico e do noso patrimonio eclesiástico. Nese sentido, creemos que fai falta un plan de actuación e de mellora de todas as igrexas do Concello de Ribadavia, fundamentalmente as que existen tanto no casco histórico como neste entorno de Santo Domingo. Isto por un lado. Por outro lado, parecenos unha pena, e así o manifestamos o ano pasado cando tocou na Comisión de Patrimonio que abordou esta cuestión. Estou a falar da actual obra particular que un promotor do Concello de Ribadavia está a levar a cabo xusto no que era o mirador de Santo Domingo, frente ao castelo. Entendemos, e daquelas fomos o grupo que se manifestou contrario e que manifestou que era unha pena que desde o Concello, desde o Goberno daquela altura, que xa non era este, pero onde boa parte dos que están no Goberno tamén estaban naquele Goberno, foi unha pena que, da mesma maneira que se estaba negociando e chegando a un acordo positivo, hai que decirlo, cos propietarios coa familia propietaria dun terreo para ampliar os do asilo, os do futurible asilo novo de Ribadavia, foi unha pena que desde o goberno municipal non se foran capaces, non se fora quen de adquirir para o patrimonio público, para o concello, a actual parcela na que ahora mesmo se está a facer un edificio, contra o cual o noso grupo non ten nada en contra, porque entendemos que cumple todos os requisitos legais e, polo tanto, non nos podemos poner en contra, pero para nós, o dixemos naquela Comisión de Patrimonio, e o queremos volver a decir agora, porque para nós afecta ao contido e a esencia desta moción que se presentan os compañeros de Compromiso por Galicia, afecta de cheo ao que é o entorno de Santo Domingo. Para nós foi unha oportunidade perdida para este concello, análogo, por exemplo, o que sucedeu en tempos pretéritos onde Concello e Xunta de Galicia se puseron de acordo e colaboraron para adquirir parcelas para uso público. Foi unha pena que desde Ribadavia non se propuxera, non se iniciara e non se consideran apoios tamén para facer o propio nesta parcela, que agora estaríamos a falar dun sitio público, podría ser un parque, por exemplo, nos Ocalcos, unha apertura do convento, e para nos foi unha oportunidade perdida. Dito isto, entendemos e apoiamos o espírito da moción de que hai que mellorar o entorno de Santo Domingo, como o autor da moción explicou moi ben. Trátase, ademais, dun sitio emblemático, entendemos que un sitio de un potencial moito maior a nivel parque, a nivel de disfrutar, a nivel tamén de visita turística, e entendemos que, xunto con outros espacios arquitectónicos de Ribadavia, é unha cuestión tamén a recuperar. Respecto á prohibición de aparcar, o noso grupo ten entendido que esta prohibición xa existe. O único que habría que facer é justamente o concelleiro responsable facer cumplir a norma que existe, e o mesmo para os técnicos e traballadores municipais que se encargan desta tarefa. Entendemos que iso é o único que habría que levar a cabo. Sin máis, moitas gracias. Moi ben. Benegá? Bueno, para min, a priori, a moción teríame pouco sentido, porque entendo que na ordenanza xa está prohibido,
e digo que ten sentido que haxa a necesidade para que Compromiso por Galiza teña que presentala con moción coa que concordo, pero o que non entendo é que exista a necesidade de ter que presentala. Unha, porque está regulado a prohibición de aparcar nesa zona pola ordenanza de tráfico, e dúas, porque sucesivamente os membros da oposición deste pleno vimos demandando que se convoque a Comisión de Tráfico para corrixir moitos outros temas, pero un destes tamén ia na liña. Concordamos todos co simbólico da zona e coa necesidade de protexer o patrimonio. Creo recordar que o propio Grupo de Compromiso por Galiza ten presentado outras mocións nesta liña para mellorar a situación do patrimonio histórico de Ribadavia, e neste sentido manifestar iso, que nos parece realmente preocupante que exista a necesidade para traer esta moción aquí e que o noso voto vai ser favorable. Muchas gracias. Gracias. Bueno, en primeiro lugar, unha cuestión formal, xa temos manifestado en outras ocasións, non recibimos a moción. É un tema que nos ten pasado con outras mocións de compromiso, por eso comento, non recibimos, pero bueno, evidentemente, ao escoitar a exposición, pois sabemos de que vai o tema, por lo tanto, vamos a manifestar o noso voto vai a ser favorable á iniciativa. Entendemos que todo o que sexa recuperar e mellorar os entornos con valor patrimonial de Ribadavia é unha cuestión positiva que en todo momento vamos a apoiar e, por lo tanto, xa digo, o noso voto é favorable. Respecto ao tema do aparcamento, sí que é unha prohibición que xa existe, entón, bueno, nese sentido, pois sí, evidentemente a cuestión é que velar polo cumprimento, pero, bueno, xa digo, en esencia, estamos de acordo con todo o que teña que ver mantemento, conservación e mellora do patrimonio municipal, do patrimonio do Concello de Ribadavia, e, por lo tanto, o noso voto será favorable. Gracias. Moi ben, está bien. Ben, estamos de acordo coa moción na súa totalidade. De feito, bueno, pois, o que hoxe é alcalde, quizá a primeira obra que debe conseguir sendo deputado provincial debe ser a mellora da actuación que hoxe hai no entorno. Pois, despois tamén se intentaron outro tipo de actuacións a través dun porcento cultural do Ministerio. A verdade é que había o compromiso do Ministerio, pero era un acordo a tres partes. Naquela, pois, a Xunta de Galicia non decidiu por diferentes motivos non entrar neste tipo de cofinanciación e quedou pois o proxecto aí. E agora a Asociación de Recuperación do Patrimonio Cultural e Religioso parece ser que ten outro proxecto que en breves días pois nos lo dará a conocer. Por lo tanto, o noso apoio total á moción e todas as iniciativas que parten, xa que estamos de acordo que Santo Domingo pois, é un lugar, pois, eu penso que emblemático aquí da vila de Ribadavia, incluso da comarca de Ribeiro, pretende pois, un esforzo e un seguimento. Por lo tanto, o Grupo de Goberno do Partido Socialista pois, vai votar a prova da moción. Moi ben, moitas gracias. Manolo, queres? Digo, vale. Alguén máis quere alguén turno? Non? Entendo que non. Entendo que queda aprobado por unanimidade. E pasamos ao seguinte punto, neste caso que é o punto número 5, que é a proposta do Grupo Municipal do PSOE pola biodiversidade fronte a eucaliptizacións. Señor secretario, que lea os acordos, pasamos a A Comisión de Información e Cultura e Medio Ambiente, na súa sesión ordinaria de data 20 de abril de 2017, acordou o seguinte dictamen. Moción do Grupo Municipal do PSOE pola biodiversidade fronte a eucaliptización. Primeiro, aprobar a declaración do Concello de menos eucalipto e máis biodiversidade nos seguintes termos. Co fin de frear o esgotamento e desertización do solo e amenazas ecolóxicas que a especie exótica do eucalipto supón para os nosos ecosistemas, o Concello de Ribadavia declárase a prol da biodiversidade, do mantemento, conservación e recuperación sostible da flora e a fauna autóctona da nosa terra. Solicitar ao Ministerio de Medio Ambiente, Medio Rural e Marino a inscripción do eucalipto no catálogo de especies exóticas e invasoras do Estado español.
Coa inclusión no catálogo de especies exóticas invasoras e tendo en conta o impacto que podería ter tal resolución sobre algúns propietarios de montes, mentre non se elabore a normativa para regular a superficie ocupada polo eucalipto, adoptaránse as seguintes medidas de carácter urgente mediante normativa vinculante para as comunidades autónomas. Paralización de novas plantacións de eucalipto, eliminación desta especie dos espazos sensibles, os incluídos na Lei de Espacios Naturais e Red de Natura, eliminación de eucalipto nun plazo de 5 anos das terras agrarias ocupadas desde o primeiro inventario forestal español como primeiro paso na recuperación deste estación. Eliminación desta especie nun radio de 100 metros dos mananciais e marxes de regatos e ríos nun prazo de 5 anos. Ruptura da continuidade das masas forestais de eucalipto en montes veciñais en man común cada 5 hectáreas con distancias mínimas de separación entre masas de 100 metros en esa especie e en terrenos cuidados particulares con unha separación de 25 metros cada 0,5 hectáreas ocupadas por eucaliptos. Separación de 200 metros de calquera bien inmoble dos pastos e das zonas agrarias, instar as administracións a que se doten de orzamento destinado a conceder axudas para o cumprimento destas medidas. Cuarto, trasladar este acordo a Consellería de Medio Ambiente, a Consellería de Medio Rural, ao Ministerio de Medio Ambiente, Medio Rural e Mariño e ao Parlamento Europeo con o obxecto de que esta especie se inclúa tamén dentro do catálogo europeo de especies exóticas e invasoras. De seguido, tras ver as intervencións presentes, sometese a votación a proposta por todo o seu resultado, votos a prol 3, PSOE, BNG e Compromiso por Galicia con Concellos Transparentes, preséntanse para pleno os membros do PP e a agrupación directora do Goberno Común. María. Xa vos pasei a moción, creo que a moción está bastante ben explicada, basease en bastantes leis que se aprobaron. Como bióloga teño que apoiala porque, a ver, o eucalipto todos sabemos que é unha especie invasora, non é nosa, encima comese as nosas especies e afecta ao noso medio ambiente. Entón, a mí non me gustaría que o Concello de Ribadavia se convertise nunha provincia de Pontevedra de eucalipto, co cual considero que hai que instar as consellerías a paralización e declararnos máis como Concello libre de eucalipto. Un pouco máis que engadir. Muy ben, moitas gracias. Manuel? Moi ben, pois o noso grupo vai a favor da moción, está o suficientemente explicitada e pouco máis hai que dicir. Voto favorable. Muy ben, gracias. Primeiro en común. Moi ben, moitas gracias. O noso grupo vai a votar a favor, análogo a que outros compañeiros e compañeiras nosas están a presentar nos seus concellos e análogo á actividade que se desenvolveu na Praza do Obradoiro o sábado pasado. O Ribeiro en Común tamén vai a apoiar esta moción e, se me permite, o noso grupo gustaríanos facer unha emenda de engádego votando o modo do regulamento na que, ademais dos 4 puntos expostos e dos cos cal concordamos, se engadira que da mesma maneira reclamamos fondos e iniciativa para a eliminación da mimosa na comarca do Ribeiro e no Concello de Ribadavia. Iso sería a emenda que o noso grupo quixera aumentar, estando de acordo cos 4 que xa incluídos. Gracias. Benega? Bueno, eu creo que esta emenda ven a recoller non só a intencionalidade do grupo que a presenta, senón a realidade que se está dando a día de hoxe no país. Creo que dende de Raíces, que é a plataforma que se montou para tentar traballar un pouco na eliminación da eliminación do eucalipto, que deu en dar lugar á manifestación que Brais comentaba na Praza do Obradoiro en Santiago, que é unha iniciativa necesaria, porque ainda que non é o caso do Ribeiro, por sorte, ainda que temos outra invasora que é a mimosa, a verdade é que a día de hoxe loitar contra o eucalipto é moi difícil cando se entende como un cultivo e non como unha especie invasora, pero a realidade é que temos unha alta porcentaxe da área de Galiza plantada de eucaliptos, e Portugal, por exemplo,
con moito menos desa superficie arbórea plantada, a día de hoxe teno prohibido ata novo aviso, non? Eu creo que é unha necesidade por cuestións de biodiversidade, como comentaba María, por cuestións de beneficio hídrico para os concellos. Non quero pensar que pasaría no Concello de Ribadavia, que temos tido problemas en verán coas sequías, se estivera plantado eucaliptus, e creo que os puntos concretos que especifican a moción son unha transición moi tranquila para a xente que pode vivir deso e que lle permitirá repensar un pouco a produción dos seus montes, e eu voto a favor do delegado, como manifestamos tamén nas comisións. Moi ben, moitas gracias. Claudia? Sí, ben, bueno, a verdade é que nós, cando vimos a moción, bueno, primeiro que pensamos é que estamos a falar dunha cuestión que no ámbito local de Ribadavia, pois afortunadamente, o tema dos eucaliptos non é un problema. É unha cuestión, aquí non existen grandes plantacións desta árbore, pode haber alguna, pero unha cuestión prácticamente anecdótica, entón, nese sentido, pois, a verdade é que o noso voto iba a ser a abstención, pero, bueno, si se engade esa emenda de Ribeiro en Común, a verdade é que aí sí que estamos a falar de algo que afecta a comarca do Ribeiro e o Concello de Ribadavia, que é o tema das mimosas, é unha cuestión que aí sí que entonces en ese caso, si se acepta esa emenda e se engade eso, nos votaremos a favor da moción, porque sí que entendemos que é algo que afecta directamente a nosa comarca e que lo que sí que nos queremos manifestar porque estamos totalmente de acordo. Nada máis. Javier? Vamos a ver, como digo. Javier, perdón. A súa costumbre. Por a nosa parte, a mí pareceme ben a engadega de Ribeiro en Común e apuntar ao portavoz do Partido Popular, César, que nós no noso entorno non temos eucalipto, pero, como ben dicía Xacobe, o problema é chegar a telo. Por eso, a maneira de prohibirse as explotacións é non chegar ao caso de que vivimos ca acacia de airosa, xa, preveniendo que non se planten. Non é prohibido, pero bueno, facerlle ver a xente que non é unha especie nosa e que os problemas que teñen coa acacia poden vir co eucalipto, parece moi mal. Por a miña parte nada máis. Moi ben. Pois entendemos que añadindo a emenda do bo entendemento entre o Partido Popular e o Ribeiro Común neste caso, pois entendo que por a nosa parte non hai ningún problema. Entón entendo que queda aprobado por unanimidade. Sí. Vale, moi ben, moitas gracias. Pasamos ao sexto punto, neste caso, da orden do día, que é a proposta do Grupo Municipal do Partido Popular de Ribadavia solicitando o cambio de ubicación da feira quincenal dos días 10 e 25 de cada mes. A verdade é que se pode producir que a veces non sexa 25. Digo isto porque, vale, para que quede claro, porque a veces sempre hai alguén que pode ser moi quisquilloso cos acordos que tomemos, non todo. Que lea o secretario en todo caso os acordos e pasamos A Comisión Informativa de Servicios Municipais Medio Rural e Deportes, na súa sesión ordinaria de data 20 de abril de 2017, acordou o seguinte dictamen. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular de Ribadavia solicitando o cambio de ubicación da feira quincenal dos días 10 e 25 de cada mes. Proposta de acordo: instar ao Goberno Municipal a cambiar a ubicación da feira quincenal que se celebra os días 10 e 25 de cada mes, retirándoa da rúa e concentrándoa na Alameda de Ribadavia para, deste xeito, evitar os problemas de inseguridade pública, de resposta ante emerxencias e de tráfico que se derivan do feito de estar cortadas parte da Rúa Progreso, a Rúa Virxe do Portal, parte da Avenida Redondela, parte da Rúa Celso Emilio Ferreiro, a Rúa San Lázaro e a Rúa Eladio Rodríguez. De seguido, sometes a votación a moción presentada, obtendo o seguinte resultado: votos a prol 2 PP, resérvase para o pleno, agrupación de electores de Ribeiro Común, PSOE, BNG e Compromiso por Galicia con Concellos Transparentes. Por maioría simple, fica dictaminada favorablemente. Moi ben. Neste caso ten a palabra. Ben, gracias. Pois sí, a verdade é que
está ben a precisión porque non é sempre os días 10 e 25 a feira, entón sí que bueno, digamos que a tradición, pero si coincide el domingo, se cambia, e bueno, nese sentido sí que é verdade, a mellor hai que modificar a redacción, eliminar a referencia a 10 e 25 e deixar simplemente os días nos que se celebra a feira quincenal. Isto é unha moción que un tema no que vimos traballando desde hai tempo. En febreiro presentáramos unha solicitude dun informe sobre a existencia dun plan de evacuación nos días de feira. Nos naquela solicitude, de algún xeito, intentábamos especificar que nos referíamos a plan de evacuación a emerxencias de dotacións municipais, como é o caso do asilo, como é o caso da Casa da Cultura, como é o caso, ainda que non é de competencia municipal, pero si un servizo público que é Correos, ou tamén os edificios, o edificio que está na rúa Eladio Rodríguez, o anexo á Casa da Cultura. Entón, daquelas, a resposta que recibimos foi un informe da Policía Local, pero era xenérico sobre a existencia dun plan de evacuación para a feira. Evidentemente, na Lei de Espectáculos de Galicia, fálase de que un plan de evacuación ten que existir ou é obligatorio para eventos nos que concurren máis de 20.000 persoas. Evidentemente, neste caso concreto, non concurren, ademais así o fai notar o informe da Policía Local, máis de 20.000 persoas, e polo tanto non hai un plan de evacuación. Claro, evidentemente, nós non nos referíamos a isto, sino que nos referíamos a plans concretos de evacuación de cada un destes edificios ou protocolos de actuación para, en caso de que se produzca unha emerxencia, pois as persoas que traballan ou están nestes edificios teñan claras cales son as medidas para actuar, para salir, para que poida acceder un coche de bomberos, unha ambulancia, etc. Entón, nese sentido, pois nós tamén tuvemos ocasión de falar con xente destas instalacións, con responsables, e, bueno, fomos, con toda a información que pudemos ir recabando, pois fomos chegando á conclusión de que non existían protocolos concretos de actuación para caso de emerxencias nos días de feira. Fundamentalmente, eu creo que hai un tema que nos preocupa de xeito moi importante, ainda que nos preocupan todos, evidentemente, pero o tema do asilo creemos que é un tema moi sensible pola propia natureza das persoas que ali están, que son persoas de avanzada idade, que, digamos, máis susceptibles de ter un problema ou unha urxencia sanitaria. Entón, nese sentido, entendíamos que ao non haber protocolos claros de actuación, e ademais o propio informe da Policía Local recolle que no caso de producirse unha emerxencia hai que, de algún xeito, estar a mercede da velocidade ou lentitude que teña os propietarios dos postos a hora de desarmalos para que poida entrar un vehículo de emerxencias. Nos entendemos que isto é unha situación que non debe continuar así, porque provoca un perigo. Existe un perigo e nos entendemos que ese perigo se pode eliminar. E como se elimina? Pois se elimina retirando eses postos da calle e retirando a feira da rúa para evitar ter que cortar estas rúas e ter que cortar os accesos a estes edificios, e concentrando nun único lugar que para nós, neste caso, como propoñemos na moción, é a Alameda. Decimos Alameda porque, bueno, un lugar, en primeiro lugar, que históricamente xa albergou a feira quincenal, e que ademais nos entendemos que reúne as condicións idóneas para este tipo de mercado. Hai outras moitas vilas que sitúan estes mercados tamén en entornos similares, en parques, alamedas ou entornos destas características. Entonces, nos entendemos que, dunha banda, podemos conseguir con esta medida apartar esa inseguridade ou ese non saber que facer en casos de emerxencia ou ter dificultades para acceder a un vehículo de emerxencias a estas dotacións municipais durante os días de feira. Podemos contribuir, ademais, a aliviar os problemas de tráfico que se xeneran nos días de feira precisamente polo feito de estar cortadas estas rúas. En definitiva, entendemos que é unha proposta que, de algún xeito, dende o noso punto de vista, só ten cuestións positivas, e por eso atraemos queremos someter a acordo do Pleno, porque entendemos que é unha cuestión positiva desde todas as ópticas e que nos permite, pois, de algún xeito, eu creo que ata incluso ter a posibilidade, o mellor, de revitalizar ou cambiar o concepto da feira quincenal. Nese sentido, nos agardamos que os demais grupos pensen o mesmo, porque xa digo, hai unha cuestión, volvendo un pouco ao principio, que para nós é fundamental, e que foi o que nos motivou isto, que é o tema da seguridade. Nos entendemos que hai que ter claro que
cando se trata de traballar ou de actuar nunha emerxencia, o tempo é fundamental. En ese sentido, pois, o tempo de resposta, si se ve reducido gracias a sacar precisamente obstáculos que impiden acceder a vehículos de emerxencias a estas dotacións, nos entendemos que debemos ir por esta vía, que isto non quita da necesidade, que é unha cuestión que o mellor haberá que debatir en outro momento a través de outra moción, de ter protocolos específicos de seguridade para cada un destas dotacións municipais, porque é unha cuestión que cando traballábamos nesta moción detectamos que non existen protocolos concretos. Entón, nese sentido, en que si evidentemente todos teñen o seu preceptivo plan de emerxencia, pero hai cuestións que ao mellor podíamos traballar en protocolos concretos de seguridade. Dito isto, nos agardamos que se respalde esta moción por todos os grupos, nada máis. Moi ben, moitas gracias. Manuel, compromiso por ali? Bueno, pois, o noso grupo, en principio, vai optar por abstención, pero, bueno, alegrome que o seu grupo propoña esta moción porque ustedes foron responsables no seu momento do cambio de ubicación da feira, a parte da aberración urbanística que se cometeu no seu momento cada vez. Pero, bueno, en definitiva, o espírito da moción ten certo sentido, pero creo que deberíamos ter a mellor unha xunta de portavoces con informes previos da cantidad de postos que hai, que poden ocupar na Alameda, na parte onde se poden poñer, ou incluso algunha alternativa máis. Entón, como non teño claro se todos os postos poden coller na Alameda, creo que sería necesario un informe da Policía Local ou do señor Concelleiro de Servicios para saber se a cantidad de postos que están expandidos por toda a Rosalía de Castro, a Avenida de Redondela, Celso Emilio Ferreiro, collerían na Alameda. Entón, eu non o teño moi claro. Creo que ao mellor sería mellor ter unha xunta de portavoces e todas estas cousas que usted apunta na moción, pois podría haber alguna alternativa máis a maiores da Alameda, incluso o día de feira pois recuperar como estaba antes, pasarlo do día festivo ao día seguinte e non ao día anterior, porque moitas veces a xentiña que sobre todo da zona dos alrededores que ven o día 10 a cobrar, se coincide en domingo o día 10 e a feira o día 9, non pode facer uso do banco. Entón, eu emplazaría a ter unha xunta de portavoces e debatilo máis serenamente. Entón, a miña cuestión vai ser a abstención. A ver, Ribeiro Común. Sí, gracias. Ben, esta é unha moción que toca moitos planos, non é nada simple. Evidentemente, respecto ao plano de seguridade cidadá, o plano de ter un plan de evacuación, o noso grupo está ao 100% de acordo. Entendemos que é unha moción interesante e é positiva, cando menos traerla aquí e votar a mela enriba da mesa, que é un dos temas que hai que abordar. Segundo, ten o seu aspecto tamén sectorial do comercio. Hai diferentes actores involucrados, tanto as persoas e traballadores que se dedican á feira, son ambulantes, como tamén ao propio comercio local de Ribadavia. Quero recordar ao noso grupo, polo menos este dato si o ten, que, por exemplo, desde os comerciantes de Ribadavia se fixeron enquisa e se fixera en anos pasados, digamos, un estudo de opinión sobre o mesmo, sobre a ubicación da feira. Entendemos tamén que é unha cuestión veciñal, no sentido de que parte da veciñanza de Ribadavia que vive nesas rúas afectadas pola feira e pola situación do mercado tamén teñen unha opinión e un concello aberto, cando menos, debería saber recabar esa información e esa opinión. Por lo tanto, estamos a falar, cando menos, de tres planos distintos que están interrelacionados entre sí. Desde o noso punto de vista, todo cohabita e todo desemboca en unha medida para nós trascendental. Falábase nunha moción do pleno do mes pasado
y queremos volver a decirlo. O portavoz de Compromiso ahora decía de ter unha convocatoria de xunta de portavoces, primeiro en común que é unha comisión de comercio nos parámetros que defendíamos o mes pasado. Ademais dos portavoces, queremos tamén que estea o sector. Queremos que o sector do comercio tamén opine e tamén dé a súa opinión e nos faga propostas alrededor desta moción e deste posible ou hipotética cambio de ubicación da feira. Nese sentido, nós estamos a favor desta moción, pero hai múltiples alternativas e múltiples propostas abertas que, desde o noso punto de vista, cando menos deberíase facer en común acordo, se non pode ser de consenso, polo menos maioritariamente polos grupos e tamén co sector do comercio e coa veciñanza destas rúas afectadas. Nese sentido, pedimos neste pleno a xuntanza desta Comisión de Comercio, comisión, volvo a repetir, na que ademais de comerciantes tamén estamos todos os grupos. E hai unha última cuestión que ademais está recollido nas normas da administración local, que ni máis ni menos que desde o Concello se busquen mecanismos de consulta cidadá, de consulta á veciñanza afectada destas rúas, de consulta ao sector do comercio e, desde o noso punto de vista, creemos que é moi positivo, cando menos que unha marxe das rúas afectadas quede libre para o tránsito máis acaído dun servicio de emerxencias. Moitas gracias. Moi ben. Eu descoñezo a argumentación que usou no seu día o goberno do Partido Popular para trasladala, aquel goberno do Partido Popular para trasladala a onde está a día de hoxe, mas polo que ten coñecemento este grupo, non foi unha decisión ben acollida pola xente de Ribadavia e supoño que tamén pola xente habitual da feira, non? E a realidade é esa, que é bastante molesto. Todos coñecemos que Ribadavia ten fundamentalmente dúas arterias de tráfico e 3 saídas, e unha desas vese totalmente bloqueada coa feira quincenal, coincidindo aí coa argumentación que dá quen presenta esta moción, e a realidade é que queda inhabilitada casi o 100% do barrio, realmente, non? Porque é moi pouco o marxe que deixa de movimento a feira. E xa non falamos de tránsito rodado, sino do propio tránsito acceso de persoas aos servicios que antes se mencionaba, porque a realidade é que nese entorno se concentran bastantes dos servizos que concretamente a xente que ven a feira vai usar tamén ese momento, porque aproveita as dúas cousas para vir a Ribadavia. E entendemos que non é un tema baladí, que ten moita complicación e que haberá que estudalo e por as cuestións necesarias sobre a mesa. Non sabemos se é o máis óptimo a Alameda, é un sitio, a verdade, que é agradable para un mercado, estaría ben, pero teremos que analizar a capacidade da propia Alameda e a necesidade tamén do propio comercio ambulante para acceder a esa localización, non? E nesa liña o voto vai ser a favor coa intencionalidade esa de tentar polo sobre a mesa, analizalo e chegar a ver que é o mellor para os nosos veciños e tamén para o sector. Moitas gracias. Ben, vamos a ver. Aquí os diferentes grupos foron exponendo os seus argumentos, como ten que ser, e se fixo referencia a diferentes colectivos, pero non se nombrou os principales, que son os propios feirantes que opinan sobre o tema. Por exemplo, Manuel apuntaba o tema que en vez de ser un día festivo, adelantar o retrasar, unha proposta. Eu creo entender que no seu día
a eles lle coincidía mal por o tema de que lle coincidían noutras feiras, é dicir, noutras localidades. Por lo tanto, creo que ao mellor esa proposta xa é inviable non por temas nosos de goberno, senón por os propios feirantes, porque temos unha feira e non temos feirantes, para que queremos a feira, non? Entonces, pois, eu penso que tamén debíamos, independentemente do que dixo Brais, tamén debíamos preguntarle a eles. Pero hai un tema fundamental, técnico, de posibilidade. É dicir, que toda a feira, hoxe por hoxe, non entra na Alameda. A feira, cos 96 ou 102 postos que están dados de alta habitualmente no Concello de Ribadavia, non collen na propia Alameda, porque necesitaríamos 666 metros lineares. E despois temos que ter en conta ao fondo de cada posto, o pasillo, que é aproximadamente 3 metros, o pasillo, que normalmente suele ser 2 metros, e a separación entre eles, que suele ser 0,50. E pois ainda temos un hándicap a maiores, que parte da Alameda non está comunicada para poder dar acceso a vehículos. E claro, este tipo de comercio necesita pois un transporte que realmente lle leva mercancía ao seu posto. E ainda podemos máis por encima da mesa, que hai diferentes postos, como son os calzados, os das carnes, os das frutas, os das plantas, que necesitan de apoio do seu vehículo para prestar ese servicio de venta ao público. Por lo tanto, non nos temos unha oposición ou tranza que sea na Alameda. A nos, efectivamente, se todo o mundo está de acordo, nós non nos vamos a poñer, e tampouco é un tema que teñamos un no rotundo con respecto a este tema. O que sí, temos que analizar que toda a feira non entra na Alameda. É unha decisión que temos que tomar se realmente se leva parte da feira para a Alameda e se deixa outros espacios públicos ou mirar como se fai. Por lo tanto, o que dicía Manuel, ou incluso o que dicía Brais, bueno, pois unha xunta de portavoces ou chamar aos colectivos e chegar a un acordo, pero así trasladar a Alameda das rúas de Ribadavia, ou trasladar a feira das rúas de Ribadavia a Alameda, pois por hoxe é inviable. É inviable técnicamente. Entón, habrá que buscarlle unha solución ao tema, nós non nos opoñemos, por eso o noso voto non vai ser en contra, vai ser a abstención, debido a que técnicamente non é posible pasar a feira tal como está hoxe ubicada na súa totalidade, pois a Alameda de Ribadavia. Moi ben, gracias, Javier. Quedes un segundo turno? Eu sí. Vale. Ben, bueno, en primeiro lugar, non sei, agradecer o feito de que non existan votos en contra. Eu entendo que, a ver, todos sabemos tamén como é a regulamentación destes debates e o que significa unha moción. Unha moción é unha proposta que, en que salga aprobada, despois, evidentemente, a hora de executar o acordo, pois se pode mirar de que modo se executa, como ou como non. De feito, en moitas ocasións hai moitos acordos que se adoptan no pleno e que despois non son executados. Deso temos exemplos a faltar. Entón, nese sentido, bueno, agradezco en primeiro lugar que parece que ninguén vaya a votar en contra da proposta. Despois foron salindo unha serie de cuestións ao longo do debate. Home, pois probablemente sería un goberno do PP o que cambiou, pois non sei, a verdade é que non o sabía. No, seguro que o sabría usted porque era militante do PP en aquel momento. Pero o seu compañero de corporación estaba nesa corporación. Por eso yo digo, pero bueno, independientemente desa cuestión... Daquelas igual estaba en Manuel, por aí, non sei. Cando teñas o teu turno, Eso sería o razonable. Entonces, independientemente desa cuestión... creo que has aceptado. Sí. Independentemente desa cuestión, xa digo, descoñecía, pero bueno, evidentemente nós, o que si está claro que si en un momento un grupo do PP toma unha decisión e o grupo do PP que está ahora me parece equivocada, pois podemos pedir que se cambie do mesmo xeito que si Compromiso por Galicia hoxe toma unha decisión e dentro duns anos entende que esa decisión está equivocada, podes pedir que se cambie tamén. É perfectamente lóxico, tamén exactamente hai cambios de circunstancias, cambios de realidades e bueno, nese sentido eu creo que tampouco hai que facer un drama desa cuestión, non?
Nos parece ben escoitar o que se propón de escoitar a diferentes sectores, claro que nos parece ben, sempre é positivo escoitar, e de feito unha das cuestións que nos fixemos ao presentar esta moción, por iso digo que é un traballo longo, un traballo que vende no mes de febreiro, nos falamos con moita xente para isto, evidentemente non a trouxemos, digamos, por ocurrencia de que se nos dira por aí, non, nos estuvemos, xa digo, falamos con responsables destes edificios dotacionais municipais para saber se había plans de evacuación e de emergencias, fixemos o noso traballo, entón, en ese sentido, por eso sometemos o acordo tal cual o traemos aquí, porque, máis ou menos, polos datos que podemos recabar, nos entendemos que esta é a vía máis adecuada. Evidentemente parece que vai a sair aprobada a moción, alegrámonos diso, e, bueno, se sai aprobada, esperamos que se sexa un dos acordos plenarios que se execute o antes posible, porque xa digo, hai unha cuestión, un problema de seguridade importante que afortunadamente a día de hoxe non pasou nada, agardamos que nunca teña que pasar nada, nin haya necesidade que entre un vehículo nos días de feira estando tal e como está configurado, un vehículo de emergencias, pero, bueno, a cuestión está aí, nada máis. Moi ben, gracias. Manuel? Bueno, eu insisto de que o ideal xa dixen que sería ter unha xunta de portavoces con todos os colectivos, que a miña cuestión vai ser a abstención, o referente, sí, militei en PP, pero fui evolucionando, e agora estou en compromiso con usted, tamén evolucionou, pero noutro sentido, non vou entrar en términos peyorativos. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Brais? Moitas gracias. Eu pedía a palabra para unhas cuestións moi puntuais, non moi concretas. Primeiro, eu antes si mencionei ao comercio ambulante, non? Referíame ao comercio ambulante aos feirantes, porque entendo que a súa opinión é trascendental nesta cuestión, igual que a de outros, igual que a de veciños, igual que a dos propios comerciantes fixos que teñen baixo comerciante. Eu entendo que o espírito desta moción non é outro que de empregar o espazo da Alameda para, cando menos, albergar na medida posible e, de alguna maneira, valeirar, cando menos, parcial, totalmente algunhas rúas. Eu, na miña intervención anterior, dixen que se pode, cando menos, estudar a posibilidade a nivel e abordando a cuestión máis de seguridade cidadá, unha parte da rúa, por exemplo, da rúa Virxe do Portal, por exemplo, non? Que accede á rampa do convento e do Basílica, non? De Santo Domingo, por exemplo. Pero isto é a visión que ten o noso grupo cos nosos sesgos. Por eso, nós, donde sobre todo facemos moita máis forza e defendemos é que se convoque unha xuntanza da Comisión de Comercio, donde ali de verdade, xente que isto ten moito máis marido, pode aportar moito máis que incluso os grupos municipais, que temos a nosa visión, pero de alguma maneira non é a visión técnica, sectorial ou cando menos económica, porque a xente gana saber co comercio. Nese sentido, é simplemente facer e volver a reivindicar a convocatoria desta Comisión de Comercio, que sexa de xeito aberta e mixta, cunha parte do sector e cunha parte de representación cidadá que somos os concelleiros. Sin máis, moitas gracias. Sí, bueno, creo que na mesma liña que apuntaba Brais, eu creo que non se pode facer ninguna modificación sen contar que os principais afectados, e aquí falamos de que os principais afectados son os comerciantes ambulantes neste caso, pero que tamén a feira é unha cuestión importante para un concello, non? E podemos usala para valorizar espazos, como pode ser o caso da Alameda, que ao meu ver está infravalorado a día de hoxe, ou para darlle vida, estou pensando agora, igual é unha locura, ao propio barrio vello, non? Isto é dicir, estas cuestións hai que analizalas entendendo todas as problemáticas que teñen e entendendo a realidade tanto do propio concello como a realidade dos comerciantes, non? E outro apunte, eu creo, polo que teño entendido, a demarcación do recinto feiral era moito máis pequena do que a día de hoxe é, porque a feira ven se estendendo ata pasar o castelo, con lo cual aí xa temos un problema que se excede a realidade do que estaba plantexado naquel momento e coas problemáticas que se xeneran. É dicir, non sabemos
se o espazo é o concreto, pero sí que hai unha necesidade de repensar onde por a feira quincenal. Moi ben, moitas gracias. Neste segundo turno vou intervir eu para aclarar unha cuestión. Eu creo que dos que están na corporación, evidentemente, se alguén tuvo trato cos comerciantes e cos feirantes neste sentido, foi este que fala, non? Porque sí que fun eu que cambiou esa feira para aí, non foi o Partido Popular. E, polo tanto, nese sentido, seguramente Celso tamén ten experiencia neso. Pero hai que aclarar varias cousas, porque a veces é bo saber de onde vimos, é bo saber con quen se falou, e é bo saber o que opinan os feirantes. O Partido Popular dice que fixo un traballo moi arduo de falar con eles, ou con diversos sectores. Creo que falou pouco, porque entón as alternativas que se plantexan non son de logo as que queren eles. Eu xa digo dende aquí que estou completamente de acordo en crear esa mesa, que, como decía Javier, sí que se falou da mesa de comercio, pero a cal teria que ser exclusiva, porque habría que incorporar os feirantes, eso é o que quería decir Javier, porque non están incorporados, e polo tanto é diferente. Naquela mesa de traballo, que tamén se fixo, creo que Celso estaba presente, se non recordo mal, tal foi o problema que acabouse levantando parte dos comerciantes que eran os comerciantes da nosa vida, porque non eran capaces de chegar a un acordo entre eles, como ben recordarás. E o problema non ven derivado dun problema de seguridade, porque a verdade é que, sendo sinceros, se o protocolo escrito non está e hai que traballar nel, eu estou de acordo que nese sentido se pode facer. Ora, un problema de seguridade pode existir sempre, pero, dende logo, a feira, como dicen os propios técnicos, que neste caso é a policía, e neste caso son os grupos de emergencia, como todos sabedes, está controlada ese día, con máis axentes e con máis operativo do GES que nunca. Por lo tanto, están aí abaixo, están en diversos cruces, e nese sentido se pode dar unha resposta rápida. Digo isto do tema de seguridade porque quen sí había cambiado a feira para estendela por todo o pobo foi o Partido Popular, que chegaba ata a parte de abaixo e si era un problema tanto de seguridade como un problema de seguridade vial e de outro problema maior, que era que os propios comerciantes da vila chegou un momento que non a querían en ese espazo. Eso é de onde vimos, e eso é de onde chegamos a solucionar un problema que hoxe en día non é problema tal como coñecemos, me refiro ao comercio, porque nin os comerciantes a min me plantexaron este problema, ou veremos se o plantexan en algún momento, e os feirantes tampouco van a plantexar ese problema. O único que plantexan os feirantes, evidentemente, é que as feiras baixaron por outros motivos, porque hai moitas máis ao redor, etc. Vale? Pero o problema de seguridade, volvo a insistir, era precisamente por o que se cambiou a feira, a parte do tema comercial, que as nais e os pais que levaban os meniños ao colexio da Alameda, ao plantexar un problema de seguridade como a feira chegaba tan abaixo, pedían que a seguridade fose nese sentido, que se fixera da parte da Alameda para arriba. E o Celso recorda ben, seguramente, porque ese foi o plantexamento dos pais e nais, que seguramente será o mesmo que aquí nos olvidamos deses pais e nais, e seguramente será o mesmo, e para min é o problema máis grave de seguridade. Por tanto, hai que saber, volvo a decir, de onde vimos e a onde vamos. En ese sentido, cando teñamos todo eso claro, pois nós, como decía Javier, non teremos ningún problema, evidentemente, en trasladar a outro sitio. Pero o que decía Javier é unha realidade. A día de hoxe, todo o plantexamento da feira non pode ir para aí. É que despois vos daredes conta, cando falemos cos comerciantes, digo, cos ambulantes, que non queren ter os seus postos sin ter os vehículos ao lado, cousa que xa é moi complicada na Alameda, porque xa foi unha alternativa que se lle deu no seu momento. Foi unha alternativa, Xacove, o de trasladalos tamén ao casco histórico, que xa che digo que non o contemplan porque son calles moi estreitas onde teñen que ter os seus vehículos e demais. Vale. Por lo tanto, o decía Javier, unha feira sin feirantes non existe. En ese sentido, aínda que non sexan os que teñen que tomar a decisión final, se chega a ser obxecto de cambio, pois sí que son moi importantes, porque se non logramos que eles veñan, pois o temos complicado, non?
E creo, e ademais hai que decirlo tamén, ainda que as feiras non son o que eran, pois hai que decir, como decía Javier, que son 100 e pico ambulantes, e que ademais teñen vamos a decirlo así, son exemplares co Concello, a hora dos pagos e a hora de, bueno, sempre hai excepcións, evidentemente, non? Pero son exemplares nese funcionamento. Por lo tanto, tamén son parte importante da economía deste Concello. Por eso nós, que quede claro, non estamos nin en contra de que se plantexen alternativas de algún xeito, pero sí hai que ser cautos, creo, no que tengamos que abordar, porque xa digo, salvando que pode haber un problema mañá, César, evidentemente, pero pode haberlo con calquer outro tipo de actividade, eu creo que podemos chegar a un acordo. En ese sentido, pois, abriremos esa quenda de consultas e participen os grupos. Eu, pola miña banda, pola do meu grupo, non vai haber ningún problema, pero en principio a nosa abstención é lógica, por responsabilidade, porque o acordo, tal como o plantexa o Partido Popular, non o podemos votar a favor. Vale. Entón vamos a proceder a votación. Votos a prol, abstencións e votos en contra non existen. Entón queda aprobada a moción. Moi ben, pasamos a proposta, o punto do día número 7, que é a proposta do Grupo Municipal Ribeiro en Común para que o Concello de Ribadavia actualice e mellore as súas ordenanzas fiscais número 1 e número 8, a ordenanza fiscal do IBI e o faga máis xusto para a ciudadanía fronte ao catastrazo e a ordenanza da tasa municipal de sumidoiros. Neste caso, pedeo os acordos do señor secretario e procedemos ao debate tamén. A Comisión Especial de Contas, Informativa e Facenda, na súa sesión ordinaria de data 20 de abril de 2017, acordou o seguinte dictamen. Moción do Grupo Municipal de Ribeiro en Común para que o Concello de Ribadavia actualice e mellore as súas ordenanzas fiscais número 1 e número 8, a ordenanza fiscal do IBI, imposto de bens inmobles e o faga máis xusto para a ciudadanía fronte ao catastrado e a ordenanza da tasa municipal de sumidoiros. Ben, moitas gracias. Perdón. Primeiro, que o Concello de Ribadavia realice unha baixada no tipo de gravamento do IBI coa modificación da ordenanza fiscal número 1, regulador do IBI, no seu artigo 12A, reducindo os tipos de gravamento do IBI actual 0,6 para os bens inmobles de natureza urbana ao 0,4. Segundo, que o Concello de Ribadavia estableza un artigo novo na mesma ordenanza con máximo permitido de bonificación do 90% para os bens inmobles de actividades agrícolas, gandeiras e forestais, aumentando así os suxeitos beneficiados da bonificación do artigo 13.3, que na actualidade afecta só a bens rústicos das cooperativas agrarias e de explotación comunitaria de terra. Terceiro, que o Concello de Ribadavia estableza un artigo novo na mesma ordenanza con bonificacións potestativas destinadas ao máximo permitido de bonificación do 90% para os suxeitos pasivos que ostenten a condición de titulares de familia numerosa. Carto, que o Concello de Ribadavia estableza no seu artigo 13.2 na mesma ordenanza o máximo permitido de bonificación do 95% para os bens inmobles urbanos situados na área comprendida como conxunto histórico-artístico, aumentando así o seguinte cadro actual: protección integral do 50% actual ao 95%, protección estructural do 40% ao 60%, protección ambiental do 20% ao 50%. Quinto, que o Concello de Ribadavia cree unha comisión co objetivo de estudiar e aprobar ferramentas de acordo á lei que beneficien o minorísimo agravio que sufriu a numerosa veciñanza nos dous últimos exercicios, 2015 e 2016, diante da chegada aos recibos para pagar os atrasos do IBI dos últimos 4 anos, catastral. Estudiar e aprobar ferramentas para o pago do próximo exercicio da foto do imposto de bens inmobles a persoas empadroadas no Concello de Ribadavia, sempre que se trate a súa vivenda habitual e que a renda da unidade familiar non supere 3 veces o IPC. Sexto, que o Concello de Ribadavia cree unha comisión encargada de modificar a ordenanza fiscal reguladora da tasa de sumidoiros para que deixe establecerse a base do gravamen en función do valor catastral dos inmobles. Que se actualice esta tasa que data do ano 1993 e se adapte á realidade da Ribadavia actual. Sétimo, que o Concello de Ribadavia, co objetivo de evitar un novo ataque contra os afectados polo catastrazo a través do pago da tasa reguladora de sumidoiros, crea unha comisión co objetivo de estudiar as ferramentas de acordo á lei que beneficien o minorísimo agravio para o pago do próximo exercicio da ordenanza fiscal reguladora da tasa de sumidoiros sempre que se trate a súa vivenda habitual e que a renda da unidade familiar non supere 3 veces o IPC. De seguido, sometes a votación ordinaria a proposta e temos o seguinte resultado: votos a favor 1, agrupación de electores de Ribeiro en Común,
resérvanse para o Pleno PSOE, PP, BNG e Compromiso por Galicia, concellos transparentes, por maioría simple, fica dictaminada favorable. Ben, moitas gracias, ahora sí. Brian, do Medio Común. Moitas gracias. Ben, esta é unha moción que na realidade forma ou está formada por dúas cuestións diferentes, pero que están íntimamente ligadas, non? Unha é a ordenanza fiscal do imposto de bens inmobles e outro é o da taxa municipal de subidores. Cando digo íntimamente ligadas, esta afirmación reside en que a taxa municipal de subidores calcúlase en base ao valor catastral. Por lo tanto, as dúas, taxa número 1, a ordenanza fiscal número 1 e a ordenanza fiscal número 8, están ligadas justamente por este valor. Esta cuestión iníciase a instancias do Goberno na súa altura en decembro de 2013, nunha xunta de Goberno, donde demanda a Delegación Central e Provincial de Catastro que se comece e se recolla a Ribadavia na actualización desta valoración catastral. A consecuencia desta iniciativa do Goberno local daquela altura é que unha boa parte de veciños e veciñas deste concello se ven afectadas polo que o noso grupo califica como unha desmesurada, ou polo menos subida desmesurada destas liquidacións e destes impostos. Desde o noso punto de vista, pudo e debeuse actuar de outras maneiras, debeuse actuar a través da información á veciñanza, non se debeu botar balóns fora dicindo que esta é unha cuestión de Facenda e do Ministerio, que en parte é unha nova medida anticidadá do Goberno. Iniciase na época Aznar, donde daquela as explotacións agrarias, por exemplo, estaban exentas deste imposto e continúase con sucesivos gobernos. A cuestión, desde o noso punto de vista cronolóxica, está clara. Non queremos, desde logo, facer nada retroactivo, pero sí entendemos que os concellos, e neste caso o concello que nos ocupa, que é de Ribadavia, teñen mecanismos e teñen ferramentas ao seu dispor para actuar e aminorar o que sucedeu nos últimos exercicios, que é, digamos, a axudar as familias e as casas ribadavienses que se viron afectadas por este chamado catastrazo a aminorar a sangría que sufriu nos últimos anos. Nese sentido, ademais, de acordo á norma, tal e como recolle, propoñemos que o IBI actualmente se atopa nun tipo de gravamen do 0,6 pase ao 0,4. Entendemos que o epígrafe de bonificacións da actual ordenanza é moi limitada e moi cativa e entendemos que hai que aumentala. Nese sentido, propoñemos que, ademais de cooperativas agrarias, debería facerse e afectar a explotacións agrarias, gandeiras e forestais. Entendemos que existe e hai que recoñecer que existe unha bonificación para as vivendas do casco histórico, pero entendemos que tamén é cativa e que merece ser ampliada por diferentes cuestións, por verse afectada nesta valoración e tamén por a aposta que debe haber desde este concello polo casco histórico. Nese sentido, entendemos que se debe pasar e aumentar case no doble na protección. Entendemos que isto tamén se debe facer extensible ás familias numerosas e, ademais, entendemos que hai que crear de novo unha comisión. Isto da comisión parece que é algo moi reiterativo, pero desde o noso punto de vista, como entende a política municipal primeiro en común e, ademais, debida a súa pluralidade, aquí esta quizáis esa corporación ribadaviense máis plural e máis heteroxénea da historia desta corporación, co cal hai que tamén botar mau desta realidade que algún, da que non lle guste, é a que é, e actuar de alguma maneira
como un goberno que non ten maioría absoluta. Un goberno que, en condicións normais, está obrigado a chegar a acordos e que a mellor forma de chegar a acordos que traballalo nestas comisións. Por eso, o noso grupo fai tanto fincapé nas comisións, porque son comisións de traballo e de acordo. Nese sentido, esa comisión teria tres labores que abordar: as posibles axudas que de acordo á norma e á lei, cuestión que vai a ser complexa de abordar, pero cando menos haberá que intentarlo. Esta é a visión do Ribeirón Común. E unha última tarefa desta comisión sería, ademais, junto con unha parte técnica, abordar e estudar as posibles ferramentas para facer unha nova ordenanza fiscal reguladora para a tasa de sumidoiros, para que, por exemplo, aconteza como outros concellos, non estea a expensas do valor catastral como acontece en Ribadavia, e si se aborde en función de outras cuestións, como por exemplo no concello de Ourense, donde se concreta e se especifica en función do inmoble unha determinada cantidad de tasa a pagar. En principio, este é o resumo da nosa moción, e de último gustaríame facer un apercibimento e unha oferta. Entendemos desde Ribeirón Común que esta é a proposta base que facemos, pero que é evidente e non queda outra que facelo así. Está aberto a modificacións, está aberta a aportacións de todos os grupos, xa que, como antes mencionaba no último punto o portavoz do Partido Popular, despois desta moción haberá que establecer a ordenanza tamén aquí neste pleno. Nese sentido, gustaríame que a futura ordenanza que regule isto e que se aprobe neste pleno sexa fiel á moción que hoxe se aprobe, se é que se aproba, e nese sentido o Ribeirón Común deixa aberta a porta a introducción dos diferentes grupos cuestións para os acordos. E cando digo cuestións, falo tamén de epígrafes a maiores ou de modificación dos que aquí se recollen, como por exemplo o tipo de gravamen ou o tipo de bonificación. Sen máis, moitas gracias. Moi ben. Manuel. Vale, pues nada, desde o noso grupo vamos votar pola abstención, ya que podemos entender que o espírito da moción non vai dedicada ao aumento dos veciños, ten que ser, desde o meu punto de vista, máis rigurosa e refirme punto por punto, porque sabemos que temos o plan xeral pendiente de aprobar definitivamente, onde se vai actualizar outra vez as bases impositivas. Entonces aí, pois, bueno, pois será onde teremos que abordar ese gravamen do 06 ou 04 que leva un montón de anos así, e este concello, eu sin ánimo de defender a cuestión que era o goberno, hasta o 1.3 que podía estar gravando. Aparte tamén sabemos, creo que debíamos saber todos, que existe un plan do Ministerio de Economía que nos obliga a ter un plan de ajuste e mantenimento dos ingresos. Entón, isto é unha das cuestións que tamén ahora mesmo pois afectaría a esta moción. Respecto a ordenanza do permitido na bonificación do 90% os inmobles e actividades agrícolas, gandeiras e forestais, se o permite, o dice a lei, pero claro, dice a lei sempre cando estes inmobles teñan infraestructura ou equipamento colectivos inferiores existentes noutras zonas do municipio. Nos parece ben que nas familias numerosas pois si se aplique esa bonificación. No casco histórico creo que xa se aplica en algúns casos. En definitiva, vou emplazar, igual que na moción anterior, unha vez que tengamos aprobado o
profesión que se vai ver afectado con unha nova actualización catastral, pois a tratar de mellorar as condicións dentro das posibilidades. Insisto, mantendo o plan de axuste que sabemos que existe no incremento dos ingresos, que se ahora mesmo se aplicara isto, pois non sei se podemos incluir alguna cuestión respecto á tasa de sumidoiros, pois sí, tamén nos parece unha cuestión fundamental, porque a mellor proporcionalmente habrá que modificar a ordenanza respecto a ese 0.085 que se aplica ao valor catastral do IBI. Insisto unha vez máis, unha mesa de traballo, unha xunta de traballo. Entonces, como non temos claro respecto ao catastrazo, só dixen unha vez, creo que nunha moción, cando veo o catastrazo, non é ánimo de desmerecer a ninguén, non? Sabemos que pode haber algún caso puntual, que eu creo que somos menos, ademais sei do que falo, pero que había moita xente que tiña vivendas ou garaxes ou casetos sin declarar de fai moitos anos, e claro, cando houve a revisión catastral, pois pagaron eses 4 anos. Claro que evidentemente vai afecta na economía, pero claro, os outros vecinos levamos pagando o IBI durante 20 ou 30 anos. Entón, en definitiva, emplazo outra vez, cando teñamos aprobado o PSOE, que esperemos que definitivamente o teremos pronto, pois a unha mesa de traballo, entonces, de momento, o noso grupo vai optar por a abstención. Novamente, gracias. Moi ben, gracias, Manuel. BNG, Chico. A ver, dende o meu grupo imos votar a favor por varias cuestións, é dicir, na altura, cando comezaron a chegar as cartas notificando as modificacións catastral, este grupo tivo a oportunidade de reunirse con moitos veciños do Concello e coñecer de primeira mão a realidade das súas modificacións, e ainda que hoxe di Ribeiro Común, o mesmo que decía o actual alcalde na súa altura, que moitas destas modificacións eran debidas a reformas e ampliacións que non estaban dadas de alta, e que a través desas modificacións e cando se regulaban, a realidade é que o catastrazo foi literalmente unha persecución de galiñeiros, pouco máis, porque o que viña a facer é que moitas das familias tiñan que pagar pequenos galpóns a maiores, e o que simbolizaba un incremento grande para o bolsillo familiar. Naquela altura, falo de xullo do 2015, este grupo presentou tamén unha moción en coordenadas parecidas, non iguales, as que presenta hoxe Ribeiro Común, moción que creo que foi aprobada tras unha modificación, e que na que tamén se pedía unha comisión para analizar isto nos seguintes trimestres, pero dado que nese mesmo pleno se aprobou a moción para estender o servizo de limpeza ao rural que presentou o Partido Popular e tampouco se efectuou, pois tampouco é de sorpresa que isto non se ve. E falo textualmente porque estou a ler a prensa daquel día que solicitase a creación dunha comisión para estudar nos próximos exercicios económicos os posibles cambios do imposto para que sea máis xusto, para dar máis facilidades de pago ás familias con menos ingresos. E co outro punto, digamos, paralelo da moción, que é o referido á modificación da ordenanza de sumidoiros, eu creo que a exposición que deu o que a presenta é bastante clara, e existe unha necesidade real de modificar esa ordenanza. Por outro lado, ao meu ver, vamos bastante liosa e con isto volvo a manifestar o meu voto favorable á moción. Moi ben. Partido Popular? Ben, bueno, a verdade é que
a moción que estuvemos vendo unha moción complexa que ten, como se dicía, moitos puntos porque toca ao cambio e modificación dunha ordenanza fiscal. As ordenanzas fiscales sempre son documentos complexos, entón nese sentido, bueno, a verdade é que nos vaya por diante que hai unha cuestión que queremos mencionar e que ademais entendemos que pode ser o momento acaído para unha revisión desta ordenanza baixa, porque ademais podíamos ver como nas últimas datas por parte do goberno se dicía públicamente ou se falaba dun superávit importante, un superávit de 426.000 euros. Entón, pois, oye, eso pode ser unha razón, vamos a entender, é unha razón para intentar rebaixar a presión fiscal sobre a veciñanza, cando dentro do propio goberno se dice que existe un superávit desas características, que a xestión económica pois está, que a economía do Concello vai ben, pois entendemos que pode ser unha razón máis que suficiente para xustificar unha rebaixa da presión fiscal á veciñanza. Nese sentido, tendo presente que evidentemente, inda que se aproba a moción, que xa digo, o noso voto vai a ser favorable, aínda que se aprobe, despois evidentemente hai que facer un proceso de redacción da ordenanza. A ordenanza tería que volver a pleno para ser aprobada definitivamente e aí teremos pois máis tempo e máis capacidade para axustar os criterios que se falan na moción, aínda que en moitos casos nos así visto e analizado por encima podemos estar de acordo. Pois bueno, xa digo, o noso voto vai a ser favorable a moción. Nada máis. Javier? Ben, está claro que ojalá que non cobráramos ningún imposto, ningún IBI, ningún lixo, ningún. Eso sería o Estado cojonudo para nós mesmos, porque nos ao fin e ao cabo tamén somos vecinos. Outra cousa é, bueno, pois a realidade cando se toca gestionar, pois neste caso, pois un concello. Eu penso que aprobemos o que aprobemos neste plenario, primeiro, non vai ser posible leválo á práctica. Todos os concelleiros que estamos aquí somos conscientes que Ribadavia, igual que a moitos concellos de Galicia e de España, está sometido a un plan de axuste. Por lo tanto, para poder modificar este tipo de recaudación de IBI, pasando do 0,6 ao 0,4, supón entre 350.000 euros aproximadamente. Por lo tanto, esta cantidade, para modificar o plan de axuste, tendríamos que reducir nos gastos, ou ben incrementalo noutros impostos. É dicir, o plan de axuste levaba consigo unha modificación dos impostos á alza. Desde que o aprobamos, debido a que as cousas están facendo ben, non se está subindo ningún tipo de imposto. Excepto o tema do catastro, que non lle subiu a toda a veciñanza. Só se fixo unha regularización daqueles inmobles que sufriron pois unha alteración. Ou ben que non estaban contemplados no seu día nin estaban dados de alta. Por lo tanto, hai xente a cal non lle subiu o que é o catastrazo. Por lo tanto, pois esa é a realidade. Ribadavia leva 25 anos sin subir os valores catastrales e 12 sin variar o tipo. É dicir, hoxe por hoxe, se contemplamos unha variación de tipos, prácticamente é inviable. A outra cousa é que o plantemos cando realmente lle suba a toda a ciudadanía. É dicir, unha vez que xa se aprobe o plan xeral, haxa unha revalorización xeral do que é do territorio de Ribadavia, e aí sí que podremos contemplar, porque o incremento dos ingresos vai ser superior, porque lle vai corresponder a toda a ciudadanía. Por lo tanto, nos, oxalá, porque ao fin e ao cabo, nos que estamos aquí, tamén contribuímos ás arcas municipales con nosas propiedades. E ojalá que fora, efectivamente, isto factible. Se usted nos dice en donde reducimos 450.000 euros no gasto, pois ao mellor Montoro nos acepta esta modificación do tema catastral. No obstante, hai sentencias polo territorio español onde votan abaixo, tanto o Tribunal Superior de Justicia como o propio Supremo, votan abaixo este tipo de iniciativas aos concellos. É dicir, incluso se pode ler alguna. Os ayuntamientos carecen de potestad para establecer unha minoría na cuantía líquida de IBI a través de mecanismos de la subvención.
É dicir, sentencias como esa están aí e crean jurisprudencia, por lo tanto, non é un capricho personal que non queiramos baixar o tema do tipo impositivo sobre o valor do IBI. É dicir, o IBI é o imposto máis importante que ten calquer concello, sobre todo de Ribadavia. E é o imposto con máis eficacia na recaudación neste concello. É dicir, é certo que no seu momento Catastrazo supuxo unha regularización á alza daqueles inmobles que realmente moitos non estaban de altas e algúns sufriron un tipo de revalorización porque fixeron unhas obras sobre o estado que estaba anteriormente nese inmoble. Por lo tanto, eu penso que o que acordemos aquí vai ser prácticamente inviable levarlo a cabo debido ao que lle digo, que Ribadavia está sometido a ese plan de axuste e que lle queda prácticamente 8 anos de vigencia. Si realmente se siguen facendo as cousas así, se realmente se cambian as cousas e non se cumpre, pois entón despois se alargará. Tal e como están as cousas, pois en realidad a perspectiva é cumplirlo, e estamos cumplindo a rajatabla. O remanente de tesorería? Pois o remanente de tesorería pode oscilar se facemos unha cousa destas tranquilamente. En vez de ser positivo, pode pasar a negativo tranquilamente. Por lo tanto, para cumplir os parámetros que hoxe estamos sometidos, é necesario seguir con estabilidade económica. E non facer, eu entendo, pois, experimentos deste tipo. O casco histórico? O casco histórico, decías ti, Brais, xa ten unha modificación de ata ao 50% según o tipo de bonificación que teña a nivel do estado da casa. É dicir, se unha catalogación da casa, pois ten un tipo de regulación. No tema dos sumidoiros, aí estamos totalmente de acordo. Eu penso que o tema dos sumidoiros é totalmente anticuado, se pode poñer outro tipo de regulación máis adaptada pois ao que é, eu penso que o día doxe, eu penso que pagar por valor catastral, eu penso que realmente está desfasado o que é a historia. Eu penso que o Ourense o manda, creo que cada 3 meses co imposto do lixo, me parece. Creo que algo así fai. Pero aí sí, aí estaremos de acordo. Ora, outro tema, pois nós entendemos que hoxe por hoxe o Concello de Ribadavia non ten potestad para facer un cambio tan trascendental como son rebaixar 350.000 euros das arcas municipales, salvo que eso vai acompañado do mismo reducción do gasto. E os tiros dirán que queren recortar o gasto. Digo yo. Moitas gracias, Javier. Empezamos con o segundo turno. Brais, neste caso. Sí, moitas gracias. Ben, tenho a impresión de que aquí, como digo o refrán, estánse a veces, non sempre, porque hai intervencións que se comparto, estánse misturando allos con bugaros. E explico. Aquí moitas veces falase de que agora vai entrar un novo pexón e vai haber xa unha nova actualización. Sí, eso é evidente. Inda que non houbera, está tamén prevista o que se denomina a facer unha nova ponencia de valores para o 2017. E deduzco que Ribadavia, igual que o goberno en 2013, está interesada porque son suculentos ingresos para este goberno. Solo faltaba, evidentemente. Pero do que esta moción está a falar non é desta nova ponencia de valores. Non está a falar diso, en ningún momento este grupo o dixo. Ahora, eso sí, xa advirte á cidadanía o que cal é a ruta a seguir, porque é evidente que se vai a dar con pexón ou sin pexón, pero que aquí estamos a falar no ano 2017 para implementar medidas para o 2018. É de supor que en 2018 este aprobado o plan xeral, un plan xeral que en teoría en maio, na última xuntanza que tivemos en Compostela e das últimas informacións que nos dan os grupos, en maio iba a estar xa definitivo. Bueno, eu deduzco que a finais de ano, como moi tarde, vai estar, é dicir, en 2018 vai estar vixente. Nese sentido, esa actualización tamén se vai a dar, pero que isto é falar en 2017 para medidas a implementar en 2018.
Decía ao final da miña primeira intervención, e o volvo a repetir, que Ribeiro en Común trae esta proposta, unha proposta que eu creo que con unha simple lectura se pode deducir que cando menos é rigurosa. Podes estar máis de acordo ou menos de acordo, pero é rigurosa e é en base á normativa. E cando falaba o señor portavoz do goberno das sentencias, somos coñecedoras desas sentencias e desa jurisprudencia. Por eso, na propia moción fala de acordo á lei. Evidentemente, a nosa intención e o desexo de calquer cidadán sería establecer unha liña de axudas aos cidadáns que se viron afectados polo catastro, polo catastrazo. Sabemos que é moi complexo, justamente por esa jurisprudencia existente, pero, desde o noso punto de vista, hai que buscar fórmulas e por eso tamén se fala dun aspecto técnico, non só político, para estudar esas fórmulas. E tamén me gusta e necesito decir unha cousa sobre esta lei do catastrazo, que ademais por decreto de Madrid, do goberno do PP, vai incluído unha propina de 60 eurazos de tasa, cuestión que vai directamente para a empresa concesionaria de levar a cabo esta cuestión. Agora ben, desde o noso punto de vista, esta é unha norma injusta para Galicia e para o Ribeiro e para a Ribadavia, porque aquí a veces, de novo, a veces en algunhas intervencións se xuntan a dos conjugados. Que quero decir? Que para mí non é o mesmo unha obra, unha reforma que aumenta evidentemente a natureza e o valor dese inmoble, que bodegas de 200 anos, que o que aquí chamamos galpóns, que non son chalés, que non son casas, e se están tratando pola lei, pola norma, como chalés, como vivendas. E non o son, porque aquí, en Galicia, o mellor a diferencia de Castilla ou de Madrid, aquí tratamos e temos un sistema da propiedade distinto. Dúas, temos tamén en concellos como a Ribadavia, que nos guste máis ou nos guste menos, de natureza agrícola, que non ten unha bodega ou un galpón. O que é desmesurado é tratar un imposto a esas edificacións como se trataran de vivendas. E isto moitas veces é o que está acontecendo. Este grupo tomou a molestia de, gracias á colaboración dos técnicos municipais, de investigar e ver as subidas, algunhas desmesuradas, falamos de máis do 5.000% da súa valoración, do 4.000, do 4.300 e algo. Ben, son cousas que, desde o noso punto de vista, son desmesuradas. E cando, ademais, estamos a falar de que moitas veces a información foi inexacta, a información por parte do Concello non existiu, e explico. Moitas veces atopáronse veciños que tuveron que facer as súas demandas ou protestas no catastro, moitas veces sin información ninguna. Nese sentido, eu, sin falar do pasado agora, bótase en falta e botónse en falta esa información, porque moitas veces hubo que recurrir e a cidadanía atopábase francamente indefensa. E insisto, non estamos a falar do que reformou a casa e non o deu de alta. Na maioría dos casos non coñecía a norma, o cal non me sirve de cumplirla, é evidente. Pero non estou falando só de casas, sino que estou falando de casas unifamiliares que xa bastante pagan algunhas e, sobre todo, non estou falando de piscinas, nin de vivendas, nin de inmobles de segunda vivenda, nin de vacacións. Estou falando de casas unifamiliares, onde a única propiedade inmóvil que estas familias teñen. Nese sentido, como decía ao final da miña primeira intervención, a Ribeiro en Común abre esta moción a outras propostas, sobre todo a proposta do Goberno e do Concello de Facenda, que é quen, a nivel técnico e mesturando técnica e política, podería facer propostas de tipo de gravar, por exemplo. Para nós as bonificacións creo que son xustas. É dicir, claro que existe bonificación no casco histórico, pero creemos que se pode mellorar e se pode ampliar.
igual que os inmobles agrícolas, igual que as familias numerosas. Non creemos que eso estea en contradicción cos recursos municipais. En ese sentido, volvo a reiterar que esta moción está aberta ás propostas tamén do Concello de Focente e do Goberno. Por agora nada máis, moitas gracias. Manuel. Nada, non teño máis que decir. Está claro. Moitas gracias. Tamén está claro. Sí, non Tamén está claro. Javier. Ben, vamos a ver. Nós non somos do Concello, sí, pode variar o tipo, pero non é o que pon o valor sobre ese tipo de chabolos, como sabe, estilo galpós, dicir, que non desconocemos que se o metro cuadrado do galpón é o mesmo metro cuadrado do chalet. O desconocemos totalmente, desconocemos porque, ao fin e ao cabo, nós non somos, o goberno non ten unha tarifa para dicir, pois, que esta zona vale X e outro vale X máis 1. É dicir, o Concello o que ten é o tipo de gravamen que pode aplicar sobre ese ponencia de valores. Eu non sei, descoñezo, habrá que estudiarlo, se realmente o Concello pode facer pois diferentes tipos de gravamen sobre eses valores en función do tipo de inmueble. Non o sei. Eso habrá o que estudiarlo e habrá o que mirar. Pero, evidentemente, eu me reitero na última pregunta, que se nós temos unha reducción cuantiosa, outra cousa é unha reducción aceptable, pero se temos unha reducción cuantiosa de uns miles de euros, como poden ser 300 ou 350.000 euros, ou vai acompañado de unha compensación dos ingresos ou vai acompañado de unha reducción dos gastos. Eu entendo que o Concello de Ribadavia, o día de hoxe, coa pretensión que se están intentando facer, millorando a situación da vida dos veciños para os espacios públicos, eu penso que non ten capacidade para facer eso. Outra cousa é que realmente no que concordamos perfectamente que dixen eu se distingas, que realmente haxa esa regularización ou esa actualización dos valores e aí sí que podrá facer un estudio pormenorizado, incluso baixalo a 0,4, que creo que é o mínimo. O máximo debe ser 1,2 ou 1,20. Entonces, ou 1,10, 1,3. Entonces, efectivamente, o máximo é 1,30, Ribadavia está en 0,60, é dicir, 0,20 por encima do mínimo. En realidad, ojalá que puderamos ter 0,20. E eu estou en disposición de dicir que seguramente, cando poñamos a 0,40, cando veixemos eses 0,20 puntos coa regularización, habrá algúns veciños que incluso mellor paguen máis co que están pagando ahora mismo a pesar de baixar eso. E nós non somos quen de variar o tipo da ponencia, porque eso é dado por organismos e instancias superiores aos concellos. Por lo tanto, está claro que sí, é dicir, en algúns sitios podremos, ao mellor, facer algún tipo de excepción, descoñezco, se realmente podemos variar. Ahora, en líneas generales, no plan que está sometido hoxe o Concello, é que non podemos, porque senón tendríamos que reducir nas partidas de gasto. E sabes perfectamente, igual que a mí, que no capítulo 2 incluso tendríamos que incrementar o gasto, que é o gasto corrente do exercicio, e bueno, moitas veces nos acades, aquí, co tema de fenosa e tal, pois efectivamente, pois aí tendríamos que incrementar partidas para o gasto eléctrico, é verdade. Pero bueno, somos conscientes que Ribadavia pois necesitaría non sacar eses 350.000 euros, necesitaríamos eses 350.000 para estar cómodamente. Eso é a realidade do Concello, o día de hoxe e o día de mañá se calquera está aquí. Outra cousa é que pasado a vigencia do plan de viabilidade dos créditos, pois realmente sí, temos aí un colchón sin facer nada, pois, en torno a esa cantidade, incluso 400.000 euros. Aí sí que se podían afrontar grandes cousas e grandes retos.
Ora, neste momento, hai concellos que non están cumplindo incluso con plan de viabilidade e o concello está o levando a rajatabla, non? Por lo tanto, eu entendo que é unha medida a estudiar e a concretar porque é a prol da veciñanza, incluso de nós mesmos, que somos ciudadanos do Concello de Ribadavia, que lle pagamos tamén os impostos, e tamén os ingresos non son pouco, os ingresos son pouco, cero. Son para todos os ciudadanos que despois rebundan no beneficio deles e das actuacións que se fan. E nada máis. Ora sí, podemos abrir un estudio sobre todo o tema dos sumidoiros que estamos de acordo que está desfasado. Moi ben, Javier, pois como abriremos ese estudio, pois evidentemente por responsabilidade do goberno, porque lle toca ser goberno e lle toca ser responsable, pois nós por eso optamos por esta abstención. Pero quixera facer un par de consideracións que me parecen lógicas. Primeiro, van máis na medida de a quen lle corresponde facer, que é neste caso o Partido Popular, porque me parece asombroso a votación do Partido Popular, se o digo sinceramente. Que o presente o grupo de Ribeiro Común, que o BNG apoie, que Manolo incluso tamén o apoiara, pero con responsabilidade tamén se abstén. Me parece lógico, entra dentro da actividade de cada concelleiro e concelleira ou de cada grupo. E é lógico que intentemos buscar o maior apoio ao veciñado. É moi bonito decirle aos veciños, evidentemente, que lle vamos a reducir os impostos. Incluso para o goberno é curioso decir que vamos a reducir os impostos. Calquera alcalde que diga que vai a reducir os impostos non a todos os veciños, porque tamén os veciños son bastante responsables. Tamén queda moi ben, porque como decía Javier, que por certo, xa digo, é que quede moi claro, porque é unha cuestión obxectiva, como que dicía o Partido Popular. É o mellor concelleiro de Facenda que pasou por esta corporación, dende que existe a democracia, e digo como dato obxectivo. Unha, porque a súa eficiencia está máis que clara, e o seu coste para o Concello está tamén máis que claro, que é ningún. Por lo tanto, eu creo que as evidencias hai que constatarlas. Pero digo isto do Partido Popular porque é asombroso, o sea, que nos somete a nós, a un plan de axuste injusto, como dixemos e como estivemos a dicir desde un principio, que é o Partido Popular e que sempre dice que é bo para as arcas do Concello e que foi moi bo para as arcas do Concello, para o superávit das administracións públicas, para mantelo ese equilibrio económico-financiero, nos pide ahora que nos fagamos estas rebaixas sin tan siquiera poderlas efectuar neste ano en curso, que esa é outra, como decía Javier. En todo caso, despois de aprobar o PSOE, xa veríamos cales son ese tipo de cuestións. E, ademais, incumplindo o que eles mesmos nos están impoñendo a nós, porque o IBI, recordo a todo mundo, que é o único imposto que, dende logo, non está, como decía Javier, en maus do goberno municipal de Cambiar. A ver se entendemos. Porque, recordo ao Partido Popular, que é moi dado decir estas cousas, que sí que este goberno baixou impostos ou tasas neste Concello. Home, a proposta de Compromiso por Galicia se baixou o imposto de vehículos para aqueles que teñen máis de 25 anos, que é unha parte importante dos ingresos que ten este Concello, já hai que incrementalos noutras partidas, ou cando menos, por eso decía de Javier, aforralos noutras partidas. Se fixo tamén conjuntamente con ese grupo unha cuestión de becas para os estudiantes que están ahora solicitando, que tamén é unha parte importante do que se aporta aos ciudadanos. Por tanto, hai que dicilo, se fixo unha reducción para, incluso que se pode chegar a unha cantidade moi importante no imposto de construcións para aqueles que queiran aquí, porque a veces nos olvidamos, que queiran aquí montar un negocio, e no casco histórico aínda máis, supeditado ao traballo que se cree. Cousas que noutros concellos, dende logo, estou seguro que non se fixeron. Por tanto, eu creo que a nós, leccións nese sentido de intentar asustar e de intentar chegar aos máis veciños posibles e que se xa repercutido para eles, tampouco non las ten que dar. Porque tamén recordo ao Partido Popular que dixo que cando nós puxemos unha tasa aos caixeiros automáticos, que era unha ocurrencia deste goberno, eu tamén estaba aquí, e
E resulta que ahora, si era unha ocurrencia, e resulta que ahora algúns gobernos de esquerdas dicen que é, pois non sei, a maior das novidades que hai para este ano, cando nós xa levamos, señor interventor, non sei se 6 anos ou 7 anos quizás con eso. Ya era unha ocurrencia tamén. E digo isto porque, como lle dixo Javier, a Brais, que ainda non sabemos a fórmula, é de onde conquerimos si baixáramos isto, que podríamos estar de acordo, Brais? Mira ti, podemos estar de acordo, pero tamén temos que saber de onde incrementamos. O que nos impón o Partido Popular, non nós. Por eso che facíamos fincapé neso, porque o Partido Popular nos vai dicir que eso nai. Ou reducimos personal, como nos querían impoñer, se direi que ahora aquí xa me poño serio, porque tuvemos que reducirlle horas a algúns traballadores para que eso se cumplira, para non votar a ningún alcalle, e demais, eso tuvemos que soportar este goberno, si non, home, Brais, non me digas o que non, porque o tuvemos que soportar nós, e tuvemos que soportar tamén, como se decía, dende a outra bancada, que o millor se podía facer de outra forma, cando que non lo impoñían eran eles. E nós tiñámonos que asustar a esas cuestións que, volvo a decir, nós consideramos que son injustas. Pero é que hai outras cousas que non dependen só do Concello. E ti o sabes perfectamente que é así. De todas formas, eu digo unha cousa. Para min, hai unha cuestión fundamental, que nunca sale este debate. Si podemos ter unha fórmula estupenda para que isto non aconteza, que é a financiación que temos que ter os concellos? Porque nadie o dice. O decía Javier. E xo dicía, que non é financiación para un goberno, é financiación para o Concello en xeral e para os vecinos, porque o goberno podes estar ti mañá, ou el, aínda que vote ora esta cuestión, e despois se ten que atopar con facer o contrario. Por tanto, a min me gustaría neste sentido ter a responsabilidade necesaria que nos toca, que é ver, en eso sí que comparto esa visión, ver como abordamos esas cuestións, porque é remate. Porque ti o decías ben, é verdade que para moitos é injusto, que non hai a quen non son edificacións exageradas, hai cousas que se fixeron injustamente aquí, non é verdade que non se lle axudou aquí a facer reclamacións, non é verdade, aquí temos un punto de información cadastral que non tenen outros sitios, así axudamos, e cando son injustas, moitísimo máis, pero hai outra cousa que tamén hai que decir ás veces, tamén hai quen non pagaba e non tiña regularizado e se evitou unha sanción moi importante en contradición co que fan os demais veciños, que é estar pagando durante moitos anos. Tamén hai que decir, porque non é todo blanco ou negro, que hai xente que ao mellor durante moitos anos estuvo sin pagar por inmuebles que si eran importantes. Por tanto, hai que buscar o equilibrio, que é moi complicado, porque o equilibrio nas finanzas municipais é moi complicado. E que nos ten que axudar nisso é precisamente o goberno do Estado, que é o mellor que variar esa lei de estabilidade. E iso comparto contigo. Se mañá o mellor desaparece, o mellor podemos facer estas cousas ou outras, porque o mellor temos máis ingresos do outro tipo. E iso é unha realidade objetiva. E non o decimos porque diga Javier, nin porque digan os técnicos, é que ten que ser así, e temos que abordar. Ora, me sorprende o que fai o Partido Popular, evidentemente. E xa digo, entendo a parte que vos colledes, pero non entendo para nada o que fai o Partido Popular, porque precisamente é quen non nos aporta financiación, quen nos recorta en todos os servicios, quen temos que abordar todos os recortes do Partido Popular, ainda que vostedes non o digan porque toca de dar ao goberno, son eles. E, por lo tanto, os que temos que aguantar toda esta situación, ainda encima, nos dicen eles como temos que facer. Home, xa está ben, o do Partido Popular xa está ben, eu entendo sempre, yo deles, pero destes señores non o entendo. E xa, nesta semana de crucifixión, xa non digamos. Por tanto, aquí, clases, de como gobernar este Concello, en fin, algunhas as podo entender, outras, dende logo, xa non. Pero, bueno, tamén é verdade que pode tocar dentro de 2 anos, xa veremos como aborda as finanzas e como se aborda sen subir un solo imposto, nin unha sola tasa como levamos nós 14 anos, remato con unha cuestión, César, porque decías, e por iso me gustaba aclarar, porque a veces a ironía levache estas cousas. Claro que nós temos eses 400.000 euros de superávit, ou como lle queiras chamar, é unha cuestión obxectiva. Cuidado, os datos e os papéis aguantan todo, tamén hai que decir así.
así. Non todo é o que está nos papéis, nin todo é o que a veces se dice. Tamén é certo que por unha cuestión ou por outra, ao mellor fixemos as cousas ben, como aprobar o orzamento xunto con Allariz, os únicos dous concellos que aprobaron o tempo fora. Tamén é verdade, porque todos os grupos participan. Todos os grupos, xa teño dito que ainda que diades que non, o Partido Popular non. Pero, como estaba a decir, o dos 400.000 euros é un dato objetivo. E, por tanto, non hai nada que discutir. Pero non é unha cuestión que sexa para repercutir logo en que teñamos que baixar eso que está vostede a decir. O que lle é un dato objetivo, e outro día participei nunha reunión na que os alcaldes do Partido Popular decían é que o que non poden facer os gobernos municipais é facer de bancos da Xunta. Porque do ano do 16, e vostede que é concelleiro aquí, participe nos 600.000 euros que nos deben aínda a Xunta de Galicia. Porque sin as aportacións da Xunta de Galicia a liquidez é fastidiada. Por eso decía que os papéis aguantan todo. Podemos ter 400.000 de superávit, pero se non cobramos todas as subvencións que nos deben vostedes do ano pasado, pois mal vamos. E iso é unha realidade. Consulte con intervención e con tesorería e xa verá como lle van a decir que os datos que estou a dar son correctos. Por lo tanto, a mí, dende logo, hai cousas que cando menos me sorprenden, por non decir outras cousas. Por lo tanto, pasamos á votación. Votos a prova da moción. Votos en contra, non existen. E abstencións, 6. Queda aprobada por maioría. E agora pasamos ao punto número 8, que é mocións, ruegos e preguntas que se formulen reglamentariamente. Sí, é o que iba a decir. Si queredes que lea o que falaba anteriormente, porque hai varias mocións e hai cousas que creo que temos que abordar tamén con sensatez, porque hai mocións que van todas na mesma línea. A proposta de acordo que traigo precisamente como alcalde, neste caso, non corresponde, por o tema de os horarios dos plenos, porque ten que ir recollido no regulamento de organización e funcionamento. E por eso decía antes que non o cambiamos por eso, ainda que había máis ou menos un acordo. Por lo tanto, que os leo o señor secretario, e se vos parece ben, pois queda aprobado, e o seguinte pleno xa facemos a esa hora, porque senón, como digo, vamos a ter problemas a veces para finalizar. Visto o artigo 87 do Reglamento de Organización e Funcionamento das Institucións das entidades locais, toda sesión, sexa ordinaria ou extraordinaria, terá que respetar o principio de igualdade e procurarse que se emita a saber ao seu comenzo. Se este terminase sin que se tiveran debatido e resolto todos os asuntos incluídos no orde do día, o presidente poderá levantar a sesión. Considerando que a data o pleno Concello de Ribadavia está integrado por 5 grupos políticos, o que conleva 5 turnos de intervención en cada punto a tratar, e coa finalidade de facilitar que os diversos grupos poidan intervir sen necesarias limitacións de tempo motivadas, porque non se poidan adoptar acordos sobre todos os puntos incluídos na orde do día, e no seu caso nas posibles mocións de urgencia, é dicir, para facilitar a expresión da opinión dos diversos concellos e concelleiras e o seu dereito de participación política no que se expresa a representación da destinación de Ribadavia, propone aprobar inicialmente a modificación do artículo 20 do Regulamento Orgánico Municipal do Concello de Ribadavia, réxime de sesións do Pleno, propoñéndose a seguinte redacción. O Pleno da Corporación reunirse en sesión ordinaria con periodicidade mensual, excepto no mes de agosto. As sesións terán lugar o derradeiro sobre de cada mes e iniciaránse as 19 horas. Someter dito acordo de información pública polo prazo de 30 días a contar desde a publicación do anuncio no boletín oficial da provincia a efecto de presentación de reclamacións e suserencias. No caso de non presentarse ninguna reclamación ou suserencia, o acordo entenderase definitivamente adoptado. Moi ben, como vexo que hai así Celso, xo expliquei, non é... Hai 30 anos que está aquí, non pasou nada. Permíteme, pero somos máis grupos. Eu expliquei outro día. Eu non teño inconvinte en que siga sendo mesmo. Como sigan falando máis, polo arcito da tarde. Eu digo porque a 12 se remata, non porque acabe a 1. Pero tú faz ben hora, se pon a 10 da mañá. Non teño tampouco problema. Eu non teño problema, pero os que teñen problemas son vos. Eu volvo a decir, isto, se é un acordo de todos, se leva. Se non hai un acordo, non o deixamos encima da mesa. Eu non teño ningún inconveniente.
Por lo tanto, eu creo que ten que ser un acordo unánime. Home, debería ser. Entendo que debe ser así. Eu sou un caso democrático e acepto o que diga a maioría. Outro día estuvemos ao límite, casi, non? Por eso digo, eu sei que as mocións que hai... Que se seguimos así, No, pero o se hubiera acabado antes, Celso, pero hai máis mocións, e cada grupo pois presenta, que non. e dicides 20 veces o mismo e seguimos. Pero Celso, hai que traballar. Parece moi ben que cambiemos. Vale, pois perfecto, pois se toma ese acordo de conta. E agora vamos a ver por ese temos máis mocións. Como temos máis mocións, mocións, digamos, de urxencia, pois vamos a abordar, creo que é o máis lógico, abordadas por orden de entrada. Vale, porque senón, pois, cal é a primeira, cal é a de que é? Non, pois esa por orden de entrada. Entón, revisar aí, porque creo que a primeira que se presentou É, você tem que levar, non? non, xa hai outra antes. No, pero digo, hai outra antes que é a de a que vai relacionada co tema das instalacións das beirarrúas de San Cristóbal. E, polo tanto, que se lea o acordo por parte... Bueno, primeiro teremos que votar a urxencia. Nós, Javier, neste caso, que é o autor da moción, que justifica a urxencia, despois lemos os acordos. Vamos a ver, o tema da urxencia é que desde o outro día, desde que se tuveron as comisións, pois se produciron dúas roturas seguidas, é dicir, na carretera de Carballiño, pois rompeu o financiamento, reparábano e volveu a botar noutra avería. Por lo tanto, a urxencia é dado por eso, que no seu día, cando estábamos coas comisións, non tiñamos ese tipo de avería. Moi ben, queredes alguna intervención de urxencia ou aprobamos a urxencia en unanimidade? Vale, perfecto. Pois agora, quedo os acordos do señor secretario e pasamos a votación. Instar novamente a Xunta de Galicia para que proceda a aprobación do proxecto presentado no seu día de xeito que culmine coa licitación e a súa posterior execución, xa que o que non podemos permitir é que no século XXI teñamos vecinos que en pleno núcleo urbano non dispoñen dos servicios mínimos para alcanzar unhas condicións dignas de vida. Solicitar a Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio informe sobre as roturas e averías que se están a producir constantemente e afectan a seguridade vial da estrada de titularidade autonómica e no caso que así sexa debido a falta de conservación e mantemento da misma, o Concello exímese de calquera responsabilidade na que poder influir. Dar conta do presente acordo a Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio. Moi ben, neste caso, Javier. Ben, bueno, este é unha moción que no algo estudiante se le chama aquelas asignaturas marinas, non? Porque xa ben, xa levamos traído aquí reiteradamente. E o que está claro é que, bueno, pasamos un pouco de tempo, pero volvemos outra vez a ter as problemáticas que vimos dicindo reiteradamente. A pesar das correccións que se levan feito xa técnicamente sobre o que é o abastecemento, sobre todo de San Cristóbal, das propias modificacións que no seu día se foron tamén facendo a través da creación do anillo que chega ao parque empresarial e que hoxe por hoxe permite un retorno hacia atrás, permítenos en gran parte do que é o pobo sectorizar, por eso as averías non son como fai moitos anos que se chega a producir este tipo de avería, pois quedaría todo o pobo sin abastecemento. Agora non, a través de diferentes actuacións que se foron levando a poñer chaves sectoriales, pois se consiguen controlar máis a zona. O que está claro é que hoxe por hoxe, a pesar das medidas técnicas que se levan feito de baixar o que é a presión nominal de traballo, como se suele dicir, que está normalmente casi en todo o Concello en 6 kilos, hoxe por hoxe San Cristóbal ten 4,8. É dicir, isto moitas veces, sobre todo nos meses do verano, imposibilita que algunhas zonas do pobo, incluso a parte alta, pois teña problemas se realmente o tipo de calor que ten para calentar o que é a ACS, a corrente sanitaria, pois é de gas, por o tema da inflamación, porque non lle chega a presión.
E non podemos dar máis presión porque xa con 4,8 estamos vendo que o fibrocemento, que xa hoxe por hoxe non está autorizado no que son as instalacións, pois que ten unha sección de 70 milímetros e pois está acompañado do PVC que ten unha sección de 40 milímetros. É dicir, o que é totalmente obsoleto po día de hoxe e efectivamente pois que esa instalación necesita un cambio. Por darvos un dato, no ano 10, San Cristóbal tuvo un total de 14 averías. Supuxo un 13,46% sobre as averías total do concello. No ano 15 tuvo 13, é dicir, unha menos, pero a nivel porcentual tuvo unha significancia sobre as averías do concello dun 41,94%. Que quere dicir? É dicir, de no 17 que levamos 3, dúas esta semana, pois é un 75% sobre o que é o propio concello. Que quere dicir? Que as infraestructuras se foron mellorando, as averías foron baixando, e hoxe por hoxe a rede que máis problemática ten, pois é a de San Cristóbal. A verdade é que esta moción se leva traído aquí varias veces, o proxecto está presentado en Aguas de Galicia xa fai moitos anos, e, bueno, pois a verdade é que non sale para dentro. E nos gustaría, pois outra vez, traela aquí e outra vez sacar. E a verdade é que levo falado con determinada xente para poder impulsala pois esta obra que realmente é unha infraestructura de Ribadavia, pero ao fin e ao cabo é unha infraestructura do meu povo. E a última vez, eu non sei se foi a título anecdótico ou a título real, non sei como tomalo, pero vou dicir aquí neste pleno que me dixeron que para que esa obra salira adiante que era fundamental que César fose alcalde. Pois eu hoxe estou aquí en disposición de dicir que eu non teño ningún problema, non sei o meu grupo, eu en darlle apoio para que sea alcalde, para que salga esta obra. Eu estou disposto a asumir ese caso, este costo para que San Cristóbal teña esa abastección. Nos quedades sin traída. Non sei, pero, é dicir, non sei en que tono me dixeron, pero eu tamén, non teño ningún problema, ningún apego a silla. De feito, eu levo anunciado que ao cabo desta legislatura que me vou, así teño que adelantala para conseguir esta obra, non teño ningún problema. Sabe por iglesias que falan con vecinos. Eu entendo que é unha obra xusta e necesaria e que encaixa perfectamente no seu día na estructura do goberno autonómico cando subliu o que é o canon da agua para este tipo de actuacións. Eu penso que esta obra encaixa perfectamente. Por lo tanto, este é o argumento que leva o goberno a traer esta moción. Moi ben, Manuel. O noso voto vai ser favorable, como non, incidindo un pouco na cuestión, se que temos aquí un diputado autonómico e outro na comarca e un senador, pois aproveitar gestionar con Aguas de Galicia que tanto en San Cristóbal como o programa que xa temos tratado en outras ocasións, Chabolas, Salín, Agroma, tal, que fixeran un esforzo para que se montara Aguas de Galicia con estes proxectos. En definitiva, nós somos moi favorables. Moi ben, gracias, Manuel. Brais, primeiro tú. Gracias. Ben, o noso grupo está a favor desta moción. Non entendemos que sea de urxencia porque, como ben explicou o concelleiro, a valoración desta instalación xa é anterior, as averías xa eran anteriores, pero bueno, entendemos e compartimos a exposición da moción. Pero para nós esta cuestión é algo que xa era sabido, e mesmo o noso grupo así o recordou en sucesivas sesións cando había e houbo que valorar, por exemplo, a valoración e o sistema de saneamento e a xestión da auga municipal de Ribadavia, porque moitas veces, e é moi recurrente,
só se menciona que en Ribadavia, no Concello, fai falta ou faría falta unha nova captación como, digamos, o punto máis sobresaínte das deficiencias da nosa actual rede de abastecemento, e moitas veces se nos olvida ou de alguma maneira moitas veces non se menciona que tamén temos un sistema e unha rede moi obsoleta, e comparto que en San Cristóbal urxe, pero non só en outras parroquias está sucedendo. En Francelos, lembrate que te chamei, creo que era Semana Santa, no, fin de semana pasado, mellor dito, tamén sucedeu fai meses, e volverá a suceder. Lembrate tamén da cuestión que había na ponte medieval, lembrate de outras abrías que suceden a miúdo en outras partes, en outras parroquias. Lembrate tamén da moción aquela da Chabola, Sanín e Agroba, da propia barrio de San Lázaro. É dicir, é unha cuestión que para o noso grupo temos que abordar conxunta co debate alrededor do sistema de xestión da auga neste Concello. Nese sentido, nos vamos a votar a favor desta moción porque nos parece xusta, pero creemos que é a punta do iceberg de todo o que hai que abordar por parte deste Concello e fundamentalmente do goberno que nos xestiona, e é que o sistema de xestión da auga en Ribadavia hai que melloralo, e desde o noso punto de vista non hai justificación, ni se pode justificar unha prórroga gratuita á empresa actual, FCC Aqualia, sen contraprestacións para este sistema que, como nesta exposición de motivos e nesta moción se manifesta, temos grande parte da rede obsoleta. Nese sentido, como xa dixemos no seu día, ou se municipaliza ou, cando menos, se vai construindo un novo prego no que se aborde esta necesidade estrutural do sistema de abastecemento en Ribadavia. E sin máis, moitas gracias. A ver, unha moción ben traída que ten vido varias veces, pero, bueno, de todo xeito só fai falta ir falar cos veciños de San Cristóbal para saber que é unha problemática. De feito, creo que das que máis les preocupa ao conxunto dos veciños. Solo das xuntanzas que facemos os grupos, supoño que a maioría as facemos das primeiras cousas que os veciños de San Cristóbal se din, e aparte, moi inteligentemente, ligan a situación das beirarrúas ao que hai debaixo, a situación da rede de abastecemento. Eu, estando de acordo e a vez discrepando con Brais, sí que coincido en que é un erro regalar unha prórroga e non tentar buscar outros métodos máis eficientes de xestión, mas creo que este tipo de cuestións, igual que pode ser o da Agroba ou o de Sanín, responden máis á capacidade de xestión do goberno e non da Aqualia. Eu creo que é unha cuestión e teño dito noutras ocasións, de petar cos cotenos nas portas e de estar chorando o doble do necesario para conseguir financiamento, que moitas veces é o que lle falta aos concellos para executar obras, e non tanto, e refírome porque por moito que aprobemos mocións aquí, se non chegan de unha forma insistente e pesada a quen ten que executar realmente estas actuacións que non é o Concello porque non ten capacidade, dificilmente vamos a levar a cabo como corporación esas medidas, non? E é que a realidade, ao meu ver, cando menos, é un problema do goberno actual que non ten capacidade de traer a Ribadavia este tipo de investimentos. De todos os xeitos, e como dixen ao comezo, sabendo que é unha realidade que afecta de primeira mão aos veciños, o meu voto vai ser favorable. Sí. Ben, bueno, vaya por diante que nós, como fixemos nas outras ocasións, vamos a votar a favor desta iniciativa.
Eu non sei quen lle diría eso, nin que tono lle diría, nin por que lle dirían, pero bueno, evidentemente non vou entrar en esa cuestión, eso é unha cuestión que claro, se dixeron a ustedes saberán, non hai problema. O que sí, no, pero o que sí hai cuestións que sí hai que comentar, que independientemente da broma e todo o demais, pois todo ten a súa parte vertente tamén seria, neste caso, pois ademais este debate me vai permitir de algún xeito desmentir o que ainda antes volveu dicir o alcalde que xa dixera no pleno pasado de que nós non presentamos propostas para os orzamentos. E é que aquí cada administración ten a súa competencia, cada goberno ten a capacidade para facer ou non facer cousas. Unha das competencias do goberno municipal é a elaboración dun orzamento. Outra das competencias dun goberno municipal marcada polo artigo 25.2c da Lei de Bases de Réxime Local é o saneamento e o abastecemento de auga. Nese sentido, aquí hubo un grupo que presentou unha serie de propostas para o orzamento municipal, entre as cuales se incluía unha partida para mellorar a rede de abastecemento e saneamento de San Cristóbal, así como unha partida para mellorar a rede de abastecemento e saneamento das Grobas, Saninas, Chavales. Entonces, bueno, cada un, evidentemente, é responsable das súas parcelas de responsabilidade. Nos presentamos unhas propostas ao orzamento municipal, son rexeitadas legítimamente, non digo o contrario, pero non se pode dicir por unha banda que nós non presentamos achegas ao orzamento municipal e por outra banda tampouco se pode facer certa brincadeira co tema cando, xa digo, nós neste caso presentamos propostas concretas para esta cuestión. Pero ademais sí que hai unha segunda vía, de algún xeito o anunciou, falou tamén o voceiro de Ribeiro en Común deste tema. Había, aquí puxéronse en riba da mesa diferentes opcións, xa digo, nós presentamos propostas de orzamento para incluir partida para levar a cabo estas actuacións, que se decidiu non facer ou non aceptar, perfecto, pero que tamén nós en reiteradas ocasións pedimos, en outros debates nos que se falaba sobre o modelo de xestión do servizo de abastecemento e saneamento, pedimos que se sacase a licitación dun novo contrato, pedímolo en numerosas ocasións. Se dixo que sí, pero a día de hoxe non sabemos nada. E será unha boa ocasión tamén para incluir neses pregos de prescripcións a mellora das redes de abastecemento e saneamento. É dicir, opcións hainas. Ahora, evidentemente, cada un ten que facer aquilo que lle corresponde. En Ribadavia, vostede decía antes, fixo o comentario focoso ese do alcalde. Pois mire, guste máis ou guste menos, a min personalmente gustame menos, pero o goberno é o que é. E o que ten que facer ese goberno é gobernar. E os que estamos na oposición, tócanos facer oposición. E cada un temos que asumir o rol que temos en cada un dos postos nos que podemos estar en cada momento. En ese sentido, pois, xa digo, aquí puxemos opcións en riba da mesa. A última, novembro de 2016, este grupo presentou proposta para incluir esa partida no orzamento municipal, decidiu non facerse, bueno, pois, oye, é unha cuestión legítima, do mesmo xeito que, xa para rematar, digo o que dicía ao principio, sempre que se trouxo unha iniciativa desta índole a este pleno municipal, este grupo votou a favor, e novamente este grupo vai a volver a votar a favor. Ben, vamos a ver, nos as propostas que se traen aquí, claro que as atendemos todas que podemos, eso está claro, é dicir, de feito, atendemos a da Rúa Muñoz Calero, que nos envía, pois, era de titularidade autonómica, que, pois, a través do seu convenio, pois foi pasada para o que foi o tema do Concello de Ribadavia, está actuando sobre elas e non incluso está actuando sobre elas que tamén tuvo que asumir un gasto extraordinario que realmente se nos viña pois a carretera frente ao colexio pois abaixo, non? Non sei hasta que punto, pois, oi, pois, actuacións de mantenimento e conservación sí, pero, bueno, este era un caso extraordinario que realmente era un déficit da propia infraestructura, non? E máis o asumimos. Eu encantado da vida que facer unha actuación na mesma línea que se está facendo en Muñoz Calero, mellorando o abastecimiento e a mellorar as aceras, porque, como ben dicía Xacobe, pois moitas veces a cidadanía mezcla o que son as beirarrúas que son as que están mal. Pero realmente o problema non é facer as beirarrúas.
O problema é facer a millora do que é o que está debaixo das beiras rúas, que neste caso coinciden dous, que en Muñoz Calero só coincide un. É dicir, coinciden dous elementos que están en mal estado, é o saneamento e o abastecemento. Porque ali a altura da fonte, incluso hubo un repise naquela ponte que hai ali, entón o abastecemento iba para atrás. Xa non está moi ben calculado, xa a caída xa non é cuantiosa, por encima o saneamento e de fibracemento e o abastecemento por encima ainda tamén. Por lo tanto, en moitos casos hai filtracións nas xuntas, todos sabemos como era fibrocemento, e lle botaban un cemento, cando a veces lle botaban por arriba e a veces non lle botaban por abaixo. Entón, pois a verdade é un deterioro e unha necesidade. É dicir, usted fai mención aos orzamentos, fai mención ao tema da cualia, fai mención a todos os satélites habidos por haber en torno ao Concello, menos o que ten competencia sobre esta cousa, que usted preguntelle o que le vamos pagar os veciños a Aguas de Galicia sobre este tema. E tampouco é unha inversión tan afogante para eles. Repercute máis ao Concello esa inversión que está facendo en Muñoz Calero que a Xunta de Galicia preparar unha tirada o que é o tramo das beiras rúas de San Cristóbal. Por lo tanto, eu entendo que é unha actuación que ten que ser integral. Se fora tan superficial como tal, podo dicir que realmente xa estaría feita, pero é integral porque é necesario. É hoxe por hoxe, independentemente do que se aquí se falou por os diferentes grupos, diferentes zonas do Concello, hoxe por hoxe é a que peor temos con cargo ao tema municipal. É dicir, o que falaba Brais antes prácticamente, e que se puxo en contacto comigo, en Francelos e tal, prácticamente son saneamentos, non é tema de abastecemento. E hoxe mesmo se liga a solicitude para a Confederación Hidrográfica para aumento da nova captación para Ribadavia. Hoxe mesmo salía cara lá para solicitar, porque independentemente desto que estamos falando aquí, que é importante, e non só neste núcleo, tamén hai moitos que podemos falar, pero quizá este sea o máis deteriorado, tamén é unha necesidade, eu entendo que unha nova captación por o problema que tal, porque se realmente non temos auga, pois isto non tal. Pero si tendríamos outro problema, e sobre todo nesta localidade, porque o fibrocemento, unha vez que se corta a auga, produce bolsas de auga e rompe muchísimo, cousa que non se produce, ou se é PVC ou se é fundición, ou se é Seiplen, perdón. Por lo tanto, eu entendo que tendrá que ser unha prioridade para a Xunta de Galicia. Eu penso que isto non fai falta que se refleje nos orzamentos, senón que a intención, a través da Agua de Galicia, pode meter e canalizar perfectamente, porque non estamos exigindo que sea unha anualidade, con que non lo fagan dúas ou tres, eu penso que estaríamos satisfeitos. Simplemente, para ter o compromiso e que se poña a andar. Eso está claro. Por a miña parte, nada máis. Ben, quedas un segundo turno. Vale, unha aclaración que Javier yo dixen, pero no debate se lo olvidei. Pois isto sei. A urxencia é por unha cousa curiosísima. É que, como sabedes esta semana, ou se non sabedes, o decía Javier, se produce varias roturas. Vale, esa rotura se produce e a min me chaman desde a Consellería que lle corresponde e que ten esas competencias para dicirme que esa rotura representa que vayamos a arranxar canto antes porque representa un problema de seguridade vial. E lle digo eu, claro, moi ben, pero xa como representa un problema de seguridade vial, vostedes son os titulares da carretera, incluídas as aceras e incluído o abastecemento e o saneamento. E, polo tanto, o que vai facer o Concello, que é a parte máis importante desta moción, é unha cousa, pedirle un informe a eses que teñen que informar sobre esa responsabilidade que teñen cando se producen eses temas. Porque Celso dice, sí, claro que sí. Claro, é que aquí decirle ao goberno que invirta no abastecemento, no saneamento, e incluso algún non decirle ao Partido Popular, xa volvo a dicir, que non costa nada decirle que o Partido Popular non hace as inversiones aquí, que eu estou cansado de chamar a porta esa cosa. A mellor cambio... Que non son deputados no Xa, Parlamento Galego. por eso, pero son eles, non somos nós, por eso te digo. Pero é que eu non teño que dirixir unha oposición, non teño congreso de contra a oposición. Por eso yo plantexamos. No, pero tamén, pero vostede é oposición ali, e vostede é concelleiro. Eu non, teño compañeiras. Vostede é concelleiro
vostede é concelleiro ali, e pode reclamar por arriba da lo mismo que reclama o alcalde. E non botarlle a culpa ao alcalde das competencias que non lle corresponden. Digo vamos, porque hai que ser serios. Porque, como decía Javier, as competencias neste eido son da Xunta de Galicia, de Augas de Galicia, que recauda moitos cartos aos vecinos de Ribadeo para facer esas inversións. E son precisamente por instalacións hidráulicas que non se fan. Vale? E eso de que non se reclama, se reclamaron tres reunións por escrito ou 4, e as 4 ao final as modificaron de fecha e están sin recibir. Por eses proxectos aprobados. Se digo que non é certo esa cuestión. Pero o que dicía o Partido Popular, home, que me fai gracia que eles achaquen ao goberno o que se ten que facer. Por lo tanto, hai unha situación moi sinxela. O secretario ou secretaria de cada concello pode actuar de notable. Cada vez que ocurra eso, pois estaremos notificándolle constantemente esas cuestións que acontecen nunha vía pública. E terán, porque esas son outras fórmulas, xa que non funciona, como dicen, que non dialogamos, e terán que exercer as accións que estime oportuno este concello con respecto a aqueles problemas que se podían derivar. Porque o que está claro é que ainda encima non vamos a nos soportar que teñamos responsabilidade na cuestión dos posibles daños que se produzcan en unha vía. Porque xa sería o colmo. Ou que o alcalde fora o titular. Porque que eu sepa, eu nesa carretera autonómica non podo actuar, porque en canto abrimos unha zanxa, nos está chamando a cotoque, a capítulo. Bueno, pois se nos chama a cousa, terá que arranxar o que te corresponde. Eu creo que é de justicia e non ampararse noutras cuestións que creo que non veñen ao caso. Pero, bueno, como ben decía o meu compañeiro, eu creo que hai que ser justos e a mí este me sona como outro día un que dixo que mercou un aparello que quedou na luna, porque se mercaba o aparello que quedaba na luna, así tiña parte das parcelas que o día de mañá se podrían vender. Pois esta é unha cousa parecida. E o que se digo é que iso tamén me gustaría poñerlo en valor, porque a veces se confunden, antes decía Brais, allos con bugallos. Claro, a xestión integral da auga é unha cousa, podemos abordar, e as impresións que haxa que facer, que se fixeron moitas, Brais, e que viñeron de outras institucións, as ten que abordar a quen lle corresponde. Non a unha empresa concesionaria, se se chega a un acordo, que vayan incluídas esas cosas, sí, pero cuidado, pero iso hai que abordarlo, claro, non unha cousa e outra. Pero tamén hai que dicilo, porque decía Javier, tamén é verdade que non se está desfacendo esa cuestión, porque o de Muñoz Calero, o abastecemento, o fixo a empresa. E participou a empresa, sí. Despois que te informe o abastecemento que se fixo. Por lo tanto, se lle exige tamén, quero dicir que non é unha cuestión que se lle tuvera que exigir, quero dicir que se colabora. Eu os favores mutuos descoñezo. Non son favores, non son favores. Eu estou falando de outra cousa. Non son favores, en todo caso, se dicía que antes serán favores aos ciudadanos que somos que se favorecen deso, non sei deso. Vale, de todas formas, eu creo que é a caída e, polo tanto, nós non creo que haxa debate porque, como digo, está todo o mundo de acordo. A ver se, aparte de estar de acordo, impulsamos as cuestións. Entendo que queda aprobada por unanimidade. A segunda, por orden de entrada, é outra cuestión curiosa, a moción do Grupo Municipal do Partido Popular solicitando a elaboración inmediata dunha ordenanza reguladora do uso de áreas de autocaravanas. Digo que é curiosa, pero por outras cuestións. Que se lea o acordo e despois procedemos ao debate. Bueno, a urgencia que explique o Partido Popular neste caso. Sí, a urgencia é evidente, porque se vai a poñer en... Bueno, está xa en funcionamento, pero se vai a levar a cabo un pouco a línea máis urxente, está xa en funcionamento, pero bueno, se vai levar a cabo unha inauguración tamén oficial a finais de maio, e nos entendemos que unha vez que se produzca esa inauguración, estexa, digamos, moi difundida a existencia desta área, pois o lógico é que teña un regulamento ordenado, ou sea, unha ordenanza que regule o seu uso, e, por lo tanto, esa é a urxencia. Moi ben, entón entendo que queda aprobada a urxencia e pasamos ao debate. Neste caso, o Partido Popular. Ben, bueno, vai un pouco justificado na propia urxencia o debate, é dicir, tampouco hai que entrar en demasiadas profundidades, o que se solicita é
convocar os grupos para redactar unha ordenanza reguladora, nos marcamos ou propoñemos un plazo que sería que se traiga esa ordenanza ao vindeiro pleno municipal para dese xeito, pois unha vez que este a pleno funcionamento esta área de autocaravanas teña xa unha ordenanza que regule o seu uso. Hai diferentes cuestións que nos entendemos que se deben recoller nesa ordenanza e, polo tanto, así o poñemos tamén na propia moción. Nos entendemos que hai que determinar ou definir claramente o tipo de vehículos que se poden utilizar nesta área, definir claramente nesa ordenanza os prazos máximos de permanencia na mesma, tamén pois unha serie de normas básicas como pode ser a imposibilidade de estacionar ocupando zonas destinadas a manobra ou a propia zona de vaciado de augas, porque, bueno, poden parecer obviedades, pero son cuestións que, se non están reguladas nunha ordenanza, non se pode despois pedirlle a alguén que retire o vehículo destes sitios. Despois tamén, algo que nos entendemos que é importante que debe recoller esa ordenanza é precisamente un réxime de sancións asociado aos incumprimentos que se fagan da ordenanza, porque nos entendemos que ese réxime de sancións pode actuar como disuasorio por unha banda e por outra banda outorgalle tamén seguridade xurídica á propia policía local no momento no que teña que actuar porque se este a facer un uso indebido da área de autocaravanas. Entón, xa digo, a razón fundamental, tendo presente que entendemos que a ordenanza ten que regular todos estes aspectos, a razón fundamental é a propia seguridade xurídica, tanto para os usuarios da área de caravanas, como neste caso para o propio Concello, para os responsables de facer cumprir as normas do uso debido, porque se esas normas non están explicitadas e claras, recollidas nunha ordenanza, pois evidentemente é moi difícil facer que se cumpran. Nada máis. Moi ben, gracias. Manuel. Sí, parece nos ben, vamos a votar a favor e, bueno, pues, como dices, unha xunta de portavoces para delimitar entre todos a axudar a facer a ordenanza, pues, gracias. Moi ben, gracias, Manuel. Dai, ben. Gracias. Ben, esta cuestión o noso grupo tratouna co concelleiro responsable, polo menos o concelleiro que fai a interlocución con este grupo respecto desta cuestión. Xusto, creo recordar o Luz despois de Semana Santa, non? A colación de que o noso grupo, igual que moitos veciños e supoño que todos os grupos, detecta un uso indebido, ou polo menos non coa finalidade inicial deste parque de autocaravanas. A resposta que se nos deu ao noso grupo é que faría falta e cumpría a establecemento dunha ordenanza sobre a mesma e que desde a área da Policía Local estaba traballando na mesma. O noso grupo verbalmente demandou que pudera e pediu que isto era o antes posible, as pensas dese informe inicial da Policía da área da Policía Local e pediu se era posible que estuvera para este pleno. É evidente que non foi posible e concordo o 100% co espírito desta moción que hoxe presenta este grupo, o Partido Popular, para que se a inauguración, según se nos informou, será o 27 de maio, sábado, o xoves do pleno, 25 de maio, cando menos debería estar aprobada e a cuestión é cando entraría en vigor. Entendo que é un mes despois, o cal, hai esa salidade, por eso o noso grupo, de alguma maneira, que o mellor sería traela a este pleno. A pesar de que non se trae este pleno, facer un chamamento a que sexa o antes posible, que sexa de maneira consensuada por todos os grupos, como ben dixo o portavoz de Compromiso por Galicia, nunha propia xunta de portavoces, creo que sería ben. Por agora non nada máis. Moi ben. Non hai moito que argumentar, a verdade é que é unha realidade necesaria regular o uso deste espazo e xa que temos a oportunidade de que vai vir un número alto de usuarios, podemos consensuar ou polo menos preguntarlle que a súa valoración a respecto das regulacións e tamén introducilas na nosa dun xeito máis consensuado cos usuarios, vamos. Refírome porque se non entendín
co presidente da asociación e creo que eles poden nos aportar tamén información do que precisan do regulamento, co cual o voto é favorable. Moi ben, gracias. Ben, efectivamente, nós estamos traballando neso, as conversacións que apuntou Brais, así o son, e a intención pois era traerla para o próximo pleno. Está traballando pois o xefe da Policía Local con a elaboración dun borrador sobre a mesma, se vos os diferentes grupos, e bueno, pois, independientemente, aínda que non está, nin estará nos próximos días e semanas pois a súa aprobación para regular e sancionar, sí que a Policía Local ten órdenes para pasar por ali prácticamente todos os días, e bueno, non a mellor sancionar, pero si informar pois se realmente pois hai un vehículo que non encaixe nese tipo de espacio. Pero efectivamente, pois a intención do goberno é levar a cabo pois esa, porque aparte é necesario que así. Hai concellos como pode ser o de Pontevedra, que acaba de inaugurar unha área pois bastante importante, creemos que a debe ter xa regulada e da propia página web que poden extraer pois temas que poidan ser comuns e aplicar a propia. Por o voto vai ser favorable. Moi ben. Queredes un segundo turno? Entendo que queda aprobada por unanimidade tamén. Moi ben. Pois agora pasamos ás seguintes, e digo seguintes porque hai tres mocións no mesmo sentido ou co mesmo espírito. Son as mocións, unha moción do Grupo Socialista, neste caso, que vai baseada nos diversos naseadas que aconteceron nesta madrugada, unha moción presentada polo Bloque Nacionalista que vai tamén no mesmo sentido, e outra moción do Grupo Municipal do Partido Popular que tamén vai nese mesmo sentido. Entón, eu, como alcalde desta corporación, se lle parece ben os grupos, sin entrar en debates, porque se queredes entramos a debatir cada unha das mocións que se trouxeron por parte dos grupos, pero eu xa iba a propoñer que a que había presentado o meu grupo que fose unha moción conxunta, e polo tanto eu creo que o espírito da moción, porque leo os acordos, se vos parece ben, bueno, creo que os coñecedes todos, supoño, porque cada un coñece dos demais, non? Entón, eu aquí o fundamental sería instar a Xunta de Galicia como, bueno, nos puxemos zona catastrófica, pero entendemos que a nós o que nos vale é que o que dice, por exemplo, o BNG, creo que habilitar axudas extraordinarias, e o Partido Popular fala de habilitar líneas de axuda para paliar os efectos das xeadas. Eu creo que, ao final, se queremos ter un acordo, digamos, de toda a corporación, o máis sensato, digo que a mellor ahora non nos vamos a elaborar aquí entre todos, é que mañá pois pasemos un borrador e que o fagamos público, se vos parece ben, por parte de todos os grupos, instando as cuestións que todos os grupos lle demos forma. De todos os xeitos, sin entrar en máis valoración, pola miña parte, o máis importante é pedirle ás administracións que fagan axudas a este desastre que é verdade que aconteceu, e a partir de aí, pois eso, pasarvos un borrador que elaboren os técnicos e despois xa lle contestades, e se vos parece ben, pois o facemos público e o colgaríamos incluso na página web do Concello como, evidentemente, declaración institucional, e incluso, digo máis, porque me parece que é o momento perfecto para facer, que é que o sábado na propia inauguración lle fagamos chegar ese acordo á propia conselleira, sin máis historia que ao millor non facelo nin público, nin notorio, nin entrar en debates políticos, pero ao millor é unha forma de facerlo chegar perfectamente. Eu creo que é unha boa cousa para todos, e é unha cousa na que creo que deberíamos estar. Vale? Daremos de traslado aos concellos, evidentemente, porque os concellos tamén creo que non son
noso. Sí, Por desgracia son bastante máis que noso. Vale? Entón, parece que organizo, mañá que queda aprobado por unanimidade ese acorde, mañá pasamos o borrador. Ben, ahora pasamos, sí, pero só buscando pasamos ao tema de robos e preguntas que se formulen regulamentariamente. Non, pero isto tamén. Debería entenderlos entre tantos problemas. E non hai máis. Vale. É que hai... Non me... A pelota é un ben, hai unha... Ves como estaban aquí? Hai... unha cuestión que se fixo por parte do Grupo Municipal de Ribeiro en Común e, polo tanto, creo que son os únicos que o fixaron, o único grupo que o fixo por escrito, é que recolle que, dado que, bueno, que é o único grupo que nós lle contestamos, neste caso eu, que lle contesto por escrito, que non se fai por demais grupos e demais, o que fai na exposición de motivos, presenta hasta 17, se non estou errado, 17 robos e as preguntas. Entón, primeira cuestión que teño que decir, eu teño esta fórmula co portavoz de Ribeiro en Común por unha cuestión que tuvemos entre eu e el de decir que as cuestións que eu lle transmitira que foran por escrito. Si eso non quere que sexa así, eu non teño ningún problema en variar a actitude de aquí en adiante, digo, por concretar, non hai ningún problema. Con respecto aos robos, tomamos conta de todos os que fai por escrito, porque xa para eso non nos fai chegar, supoño, e así os temos en consideración, tendo en conta tamén que algúns, ou bastantes dos que hai aquí, ou, bueno, bastantes ou moitos ou poucos, en consideración de que non fai, algúns están xa feitos, e as preguntas, pois, lle contesto na pregunta... Desculpe, señora López, sí. eu gustaríame mencionar os robos. Entendemos que os robos... Gustaríame tomar a palabra no punto de robos e preguntas. Os robos, entendemos que non hai ningún problema en que os lea, pero nós entendemos que unha vez que están feitos, pois os tomamos en consideración. Outra cousa que lle iba a permitir, por iso lle iba a decir que fixera as preguntas e non lle contestaría, non. Ainda que... Vou a ser moi conciso e vou a facer, sobre todo se non se me interrompe, vou a ser moi conciso e moi rápido. Cando vostede me dá a palabra. Por iso... Non sei o que corresponde neste caso, que eu entendo que non é así, pero para que, bueno, despois non diga que temos un carácter antidemocrático e todo o demais, que leo os robos e así nos damos conta. Non hai un problema. Non é unha cuestión de ler os robos, hai un problema, non sei, por iso unha concelleira se estudia. Non, pero estábamos falando de robos. Vale. Non iba a falar dos robos, entendeume ou expliqueime mal. Estaba intentando explicar o que vostede no preámbulo dixo, que non é exactamente así, non? Non é exactamente así. Nos facemos 17 robos, como ben dixo, algún se repiten fundamentalmente porque nós a este grupo non lle consta que se tiveran en conta nin lle consta a resposta aos mesmos, co cal entendemos que non se asumen estes robos, simplemente. Cando nós solicitamos que as respostas sexan por escrito, é certo, seguimos solicitando que as respostas ás preguntas sexan por escrito e mencionar que as do pleno anterior non foron respostadas por escrito, ou polo menos a este grupo non lle chegaron. Non discuto. Non, é que non hai que discutir porque é así, e senón, bueno, non é así. Entón, nos presentamos esos robos para en conta e fundamentalmente porque levamos 2 sesións nos que falo das preguntas, se lle responden a todos os grupos menos as que este grupo mencionaba. Entón, volvo a reiterar que estes 17 robos se teñan en conta, fago mención especial
a dúas cuestións, só a dúas cuestións de robos e porque son acordos plenarios. Non estaba aclarando Sí, a cuestión. Vale. Claro, e só quería mencionar non os 17 robos, por iso decía no preámbulo que iba moi conciso, sino só mencionar dous deses robos, fundamentalmente porque, como decía, son mocións e acordos plenarios que nos entendemos, e eso sí o queremos decir en este pleno, porque na sede e no espazo onde se aproban, se executen, porque non se leven a cabo. Un deles é relativo a moción do pleno anterior que ten que ver coa moción que o noso grupo presentou sobre a Praza Municipal de Ribadavia, no que había unha serie de puntos que non se chegan a implementar e solicitamos se leven a cabo, se executen todos estes puntos da moción aprobada, insisto, nesta sesión plenaria do mes de marzo, e non o que a Xunta de Goberno decidiu, que foi leo literalmente, abrir un listado de persoas interesadas que desde o noso punto de vista non é leal con dito acordo plenario. E unha última cuestión que sí tamén me gustaría mencionar, que tamén é un acordo plenario de fai 6 meses, no cal se aproba a moción presentada polo noso grupo que era que a empresa concesionaria das termas de Presigueiro que explota as termas de Presigueiro arranxara, e isto volvo a decir un acordo plenario, arranxara e cumplira o acordo de concesión que non está a cumprir e que o goberno simplemente obrigara a esta empresa a cumprir. Digo, ademais, porque non fai falta a aprobación do que son para facer cumplir ese contrato, como moitas veces entendí. E xa, sin máis demora, paso ás preguntas que eu entendo se estima pertinente responder por escrito, eu agradecerei. A primeira é, despois de que a estrada ao 504, o tramo da Carballiño, como xa se falou nas comisións, está a punto de quedar arranxada no tramo frente ao IE Ribeiro, queríamos saber cal é o custe total, ao final, do proxecto de obra de reparación neste tramo que ten que asumir integralmente o Concello de Ribadavia, e cando se estima poderá proceder a apertura do vía con normalidade. Digo porque quero recordar que o representante do Partido Popular o solicitou xa que estaba a punto. Xo sacamos. Sí, xo sacamos. O que pasa que cando eu registrei isto, que foi como tal e como dita a norma, un día antes, 24 horas de antelación, non está. Sacaros o xa. Sí, exacto. Entón, esta é a pregunta que nos queremos facer e eran dúas en unha, e volvo a repetir, cal é o custe total final, porque o Concelleiro de Obra lembrou que se iba a proceder a aumentar o orzamento por cuestións técnicas, gustaríamos saber cal é o proxecto final. E a outra cando... Esa resolución de pago da alcaldía, máis o que nos mande o Carrera por a plaqueta. Ben. Nada máis. Unha segunda pregunta é despois, por certo, o da apertura vía con normalidade referíame ao vial de vehículos e a oferta, que esa cuestión. A segunda pregunta é despois da moción presentada polo noso grupo e aprobada en pleno da liberación de parcelas no polígono industrial de San Cristóbal, queremos saber se iniciou algún trámite ao respecto, en que consistiu ese trámite de existir e cal é a situación actual do dito parque respecto ás parcelas ocupadas e que non se chegan nunca a desenvolver. A terceira das preguntas é que despois da xuntanza con responsable da Consellería de Educación, que gustaríamos saber que temas se trataron e cal é a situación sobre o cambio de titularidade do pabellón de Maquias. Esta pregunta foi formulada no anterior pleno e a resposta nunca se nos deu. E a cuarta e a última pregunta é cal é a situación da bella planta de depuración situada na Franqueirán, se tomaron algunhas medidas das solicitadas por este grupo en plenos pasados de que se pechara a entrada e se arranxe o peche roto na estación Bella, fundamentalmente por cuestións de seguridade, para que fundamentalmente nenos ou algún animal doméstico non entrara e tuvera problemas. Sen máis, moitas gracias. Moi ben.
tomos en consideración, ainda que os rogos non se suelen contestar, se entenden como rogos e se executan ou non se executan en función da disponibilidade, lle contestarei os dous que fixo. En canto ás preguntas que non están respostadas neste pasado, as que fixo no pasado pleno, asumo eu, ainda que están respostadas por escrito. Outra cousa foi a cuestión da comunicación, que foi erro meu por non transmitirlle a quen ao mellor llas tiña que facer chegar da forma que se fai habitualmente. En todo caso, se lle digo que están respostadas por escrito donde fai e mañá mesmo se lle farán chegar. E as outras que fai por escrito, por eso lle dicía agora, pois sí que temos a obriga de respostalas por escrito e non temos ningún problema. Por eso, si se fan con 24 horas de recuperación. Decía Javier, a resolución está aí, son 18.000 euros, o que costou a obra, máis o fuste que poidan ter o que lle dixo das plaquetas e demais. Tamén hai que decir que se enviou unha memoria de imputación para tal como se fai noutro tipo de catástrofes e demais, pois se aborde tamén esta cuestión privada, porque despois igual se nos di que non chamamos as portas, chamamos moito e moitas veces. E encima con memorias valoradas e con cuestións que creo que son obxectivas e que son de justicia. Porque tamén hai que decirlo, nesta obra me gustaría felicitar tanto o concelleiro de obras como de servicios, porque non foi nada fácil dar esa situación, nada fácil. Despois, na cuestión da moción do polígono que presentaron ustedes e que se falou por parte de Javier, que é o que leva o tema do parque empresarial, con a técnica de Sestur, se están estudiando algunhas fórmulas ou algunhas cuestións para abordar o que ustedes presentaban, e se tiveron conversas tamén cos propietarios desas parcelas para que os limpe. Para que, perdón? Para que os limpe, cando menos. E se non, pois se abordará por parte nosa, estes días, como seguro que algún observou, pois tamén abordamos as limpezas que ali ten que facer o Concello. Co tema dos responsables de educación, é unha das cousas que creo que me fixo anteriormente, se non recordo mal, e lle contestei, e por tanto contesto yo mesmo, aínda que unha salvedade que mudou. Eu tive a conversa no sentido de que, primeiro, teñen que abordarse as situacións de cambio de titularidade, como teño dito en outras cousas, e, polo tanto, cambio de responsabilidades, ou se as responsabilidades son compartidas, non que as responsabilidades se sean compartidas no papel e despois as responsabilidades son se sendo alcalde de Gradare, como habitualmente acontece. E, polo tanto, iso é o que eu lle transmití a jefa territorial, porque ese pabillón eu non podo controlar, como calquera pode entender, ou non teño responsabilidade no horario lectivo, porque o que fan dentro dese horario será a responsabilidade de educación, non do alcalde de Ribadavia ou da corporación. E, por tanto, nese sentido, é o que lle transmití. Isto xa fai meses que abordamos esa reunión. Non recordo se foi en Xaneiro, pero creo que sí. Bueno, ata ahora non tuve ninguna resposta, cando dixo que daría 2 ou 3 semanas se iba a vir aquí un técnico, se iba a falar aquí, que tamén estaba presente, e, por lo tanto, abordar todas as cuestións. A calada por resposta, volví pedirlle. Yo outro día, curiosamente, non sei se foi que ou alguén yo dixo ou alguén yo transmitiu, me chamaron dende a Consellería, ou neste caso dende a delegación, para vir aquí a técnica que fai 3 meses que non iba, que tiña que haber vido, para estudiar esta cuestión. Isto foi a semana pasada, me dixo que me iba a chamar con 2 días ou así de despois, ainda estou agardando por ela. Eso é o que lle podo dicir a todo momento. Para abordar o cambio de titularidade. O cambio de titularidade é máis cuestións, evidentemente. Hai que plantexar ali moitas cousas, porque o cambio de titularidade, xa lle digo que non o van a recibir así tan alegremente. Habrá que sentarse, falar de moitas cousas, falar de quen comparte os gastos, como os comparte e como se xestiona todo eso. Eu lle podo dicir que nunca dixemos que nos horarios que nós tuviéramos competicións deportivas e demais que non nos fixéramos cargo. O que non pode pasar é que nós non fagamos cargo de todo.
E iso é o que ele transmitín. A partir de aí, pois, hai a disposición de falar. A disposición, a ver, se é esta semana que ven, se non, de logo eu chamaré. Iso é que lle podo dicir esta vez. E con respecto a Franqueirán, pois sí que se executa, sobre todo porque fala do peche roto, sí que o facemos habitualmente, pero se volve a romper. Queremos que facer ali algo, pois de outra, a máis o saben os veciños, porque hai unha señora desa zona que sempre me ven a dar as queixas cando se produce. E, por lo tanto, faremos ali algo. Hasta fai pouco estaba arreglado. Si vostede sabe que volve a estar, que está mal, pois... Non, é unha cuestión. Non, pero digolle que eu non o sei a día de hoxe, digo que sei o que eu mandei Non fazer. está nin arranxado e non me refiro só a cancela, que moitas veces Non, pero permanece aberta. eu falo do máis peligroso, que é outra cuestión que teñen ali os veciños que ha entrado depois. A mellor falamos de Claro, cousa distinta. eu falo das dúas cousas. Vale. Falo Pois as dúas se mandan a do arreglar, a arranxar. o que se conoce como Sí, o cierre. alambrada. Sí. Eso está chea de buratos e calquer neno pode acceder. A cancela moitas veces permanece aberta. Eso o que nos entendíamos. E tamén o que vostede dice dos buratos, do depósito. Vale, pois mañá mesmo mandarei que revisen eso, volveremos a mandar a facer se non está, outra vez, ou se algo acontecer. Moitas gracias. Manuel. Moi brevemente, señor concelleiro de Obras e de Servizos, vamos mirar aos paneles que están no mesmo sitio, se sabe onde están e que retirados. As fontes, a fonte dos canos. E hai outro tema tamén que me pediron os vecinos de Cruzada por o camiño de Condurado que vai da Vella do Río, fun ali un sábado a mañá a mirarlo. En sitio hai un árbol caído, pino grande, que levantou parte da pista, está peligroso ese acceso utilizo según a xente que por ali, na parte da Vella do Río, pasa un coche moi sustino. O cabalo pendurado. A pista que vai todo despois para lá. Ah, sí, que vai contra o embalse. Contra o embalse, está moi peligroso. O veradío tal é mandado por varios vecinos. Nada máis, moitas gracias. Moi ben. Se acaba. Preguntar por que desta vez na convocatoria do pleno se axuntou a acta do pasado e se a este concelleiro se lle pode mandar vía informática, porque creo que é un gasto de recursos innecesario. O tema das luces do castelo que se puxeron nesta volta, que se presentaron como postas para, creo que foi para a Semana Santa, para Semana Santa anunciouse que, bueno, que se iba a pôr unhas luces no castelo, non as de arriba, senón as que van enfocadas, as que están postos, ou, non sei, ou para a feira ou vale, pois foi para a feira, por iso eu que dudaba, se para a feira ou para a Semana Santa. Porque se usa, que decir, porque se fai unha inversión nesa nova luz, cando hai mocións neste pleno que se solicitaron o amaño da iluminación das zonas dos monumentos históricos, e dúas porque non sale máis barato renovar as que existen e darlle a mesma calidade. Esa é a pregunta. Revisar, non creo que pase nada, pero na obra que se está a realizar en Muñoz Calero, cos regalos para mollar o cemento, están xerando embalses. Se é que é porque así a tapa ou é que vai non xerar despois, digo, porque o xera nun sitio e noutros non, e a madeira ten a mesma altura en todos os sitios. E, bueno, recordar o robo que fixen, que se o alcantilillado que hai na Nexa. Xe trasladei a... Porque... Xe trasladei. Digo, máis que nada porque pasei moita xente por aí, como dixen. En que sitio é aquí? A Costa do Barco abaixo, xusto onde está. Non estou por aquí. O do pleno, o acta, pois xa tomamos en consideración o que nos pregunto, ou farán chegar. O castelo é pa feira, o que fixemos, xa están ademais postas. É que é unha
unha iluminación artística, é unha iluminación artística que queremos darle un color diferente, non é por outra cousa. O que vostede plantexa, só plantexamos ahora nunha subvención que se está tramitando e a ver se somos capaces de iluminar o mellor, non solamente o castelo, senón toda esa zona, porque a verdade é que está moi oscura por aí cando se pasa. Pero son cousas diferentes, non ten nada que ver. Eu creo que ademais merece a pena facer ese esforzo, a ver se o tempo nos acompaña para que se visualice ben. Non teria apuntado o demais son rogos, por tanto, o tomamos en conta. Partido Popular, Sí. Celso. Repito todos os rogos que están na acta do pleno pasado, salvo a retirada da erva das jardineras, o resto volvo a reivindicalos porque siguen esperando. E despois, no puente de San Francisco, cando hubo o accidente aquel que tirou a farola, hai un trozo de acera que está roto. Había que repararlo canto antes porque xa ten dado 2 ou 3 problemillas. Tropezan e de momento non caen porque se agarran a barandilla, pero é problemático. Eu penso que un pouco de cemento soluciona, non podemos. Eu fago. No pleno anterior xo dixen, aquela, penso que dicía que era unha fuga de agua, agora xa dudo se é agua de saneamento. No cambio de rasante da baixada após Concello, por Concello. Creo que é agua de saneamento, non sei se é, eu sospecho que é de saneamento. En frente desa avería hai un árbol de grandes dimensións. Eu non digo que se vaya a cortar, pero polo menos unha poda necesitaba, porque está entorpezando a visibilidade dos vehículos e incluso algúns autobuses as ramas do árbol ese. Hai un ferro na Alameda, na para, na baixada ao parking, que se colgaron uns rapaces dele e reventaron. Era conveniente darle un punto de soldadura antes de feira, que é problemático, pode se marcar calquer persona ali. Tamén, no pleno pasado, faláramos de que se acondicionara un pouco o palco da Alameda para a Feira do Viño, non ten barandillas, lavouse, pero non se fixo nada máis. Eu digo por medidas de seguridade, por se alguén cae, as barandillas están ali tiradas. Tamén me gustaría saber por que non se solucionou o problema da barreira da terra que sube para a iglesia de San Andrés, que se veu a consecuencia do temporal do mes de enero. Non vexo a pala do Concello, está averiada, non temos pala, ou se foi ese o motivo por que non se solucionou. E tamén quería saber como está a situación da barredora. E tamén comprometeuse a poñer un espello á salida da Plaza Maior, e ainda está sin colocar. Ya están aí. A ver aí, nos moito. Tamén me gustaría que houver un limpando en algúns sitios desbrozando, e quedou o parque, está pendiente o parque de Valdepereira, e as aceras de San Paio, as aceras non se lle tocou. Non suposo, sei lá de que son. Miña non. Espera que che digo. Pero sempre as limpiaste, sabes? Hombre, claro. Bueno, os servicios pagamos impuestos, igual que os outros. Eu creo que a erva sempre respondemos ao Concello, sempre limpou, agora. Se hai novas directrices, non temos problemas. As directrices son peores. Limparse porque non a limpa ninguén. Empleados do Ayuntamiento foron cortar unhas mimosas fai uns meses e deixaron a rama no camiño. E neste tempo aquilo é unha bomba de relojería. Na subida ao Castro de San Paio e no Coto. Cortaron e o veciño dixeron: "Lle vas a deixar iso aí?" "No, vámonos a retirar." Pero hai 3 meses xa non volveron, ou se olvidaron ou algo. Eu pasei agora o outro día por ali e como cae unha colilla, aquilo está pegado ao terraplén, arde un monte. Tamén é conveniente limpar o camiño que vai a Sanín, porque a maleza inunda a carretera, casi pega nos coches.
hai unha fuga de agua no cruce que vai a ese camiño onde se cortaron as mimosas. Isto é no Castro, é no cruce onde vive, para dar máis datos, unha señora que se chama Maruja Cons. Hai unha manguera que está tirando agua continuamente, día e noite, da traída da alcantarillada. Eu digo isto porque agora vamos a entrar en tempo de verano, vai haber escasez de agua. E ali hai un caudal importante, máis que o da Fonte da Plata. Está botando agua día e noite ao alcantarillado. E ao mesmo tempo recordo, que xa fixen varias veces, que en ese mismo lugar quedouse de colocar unha boca de incendios e outra na pista que se fixo nova baixada á iglesia. A mangueira é superficial. A mangueira está subterránea, se fora superficial cantaría moito. Está subterránea, pero tú poste ali e oes caí, levantas a arqueta e ves a mangueira botar agua. Limpouse co conto da reparación do camiño do... non se chama, o camiño do Valpelino, o que se arreglou, que vai andando. O camiño do Pendurado vaciouse de maleza que se enchera o lavadero e a fonte, pero o señor destruiu a fonte en parte. Tirou unha pedra... Xa está. Hai que reparar. Vale, perdón, pensei que fora ele. Pero hai un burato, hai unha alcantarilla ali que está sin tapa. É peligrosísimo, non dicilo do árbol, pero que se adelantou ali o señor López. Entonces, que se tome nota deso. E tamén pedimos xa un par de veces que se lle comunicara aos propietarios do solar onde está o transformador de Fenosa, que está na maleza toda, tanto para a calle de adiante como para a calle de atrás. É de Fenosa, non é? Pero cando se lle manda o comunicado, fano, por iso o recordo. Tamén me gustaría que se preocupasen un pouco máis, sobre todo a empresa, da toma de agua de abastecemento de Ribadavia, porque vamos a chegar ao tempo da sequía e aquilo non está aproveitando todos os recursos que veñen. Hai moita terra na entrada, entonces se o caudal é pequeno, a agua retrocede. Entonces eu creo que un abastecimiento como ese, sobre todo agora no verão que escasea agua, hai que limpalo e telo nas millores condicións para aproveitar toda a que veña. E eu, a miña humilde opinión, creo que non está nas millores condicións. Tamén lle fago un ruego se se pode limpiar a fachada do castillo antes da Feira do Viño, xa que van lucir ustedes as gaitas da Diputación na fachada, quítenlle serras. Non vai a ser que se atranquen as gaitas para serras. Quedan bonitas. Quedan ben, así. Perfecto. Para mí quedan ben. Eu sou ecologista, para mí quedan ben. Ahora hai algúns que as critican, non sei. Quedan colgadas. A maioría son robos. Sí, claro. O de Santandré, tenémoslo que mirar porque non se... É un par de horas de paz, só. Pero aseguro-che unha cousa. Home, nestas 2 semanas ou máis levan traballado arreo. Isto é do mes de enero. Cuidado, levan traballado arreo que o servicio No mes de enero... Igual se despistar. Por eso digo que igual... No, eso ten que ir a pala, non pode ir a xente sola. Igual se despistar. De todas formas. San Andrés é do cemiterio, non? No, aquí abaixo, onde vive o... Non me tomares a mal, o señor que é portugués, é que non me acordo rendeiro. Pois veus o terraplén e a casa fai esquina e pásase con dificultad. O problema non é ese, só, claro. No, bueno. Eso miraremoslo porque tal, o das mimosas, direche, miraremos porque o ruso sabe de se esquecerían, porque é raro. E con respecto a San Pablo, queremos contestar. As novas directrices non son as nosas, Nós, como sabes ti, nós mandamos sempre un requerimento ás administracións que lle corresponde limpar as súas estradas e as súas competencias. Mandamos a Diputación, é verdad que viñeron, hoxe estaban lavando os contenedores, como ti dices, atenderon as súas estradas, non as atenderon porque nos toca a nós, como a da Foz. Fomento veu a facer o seu traballo na Nacional, como todo o mundo viu, nas rotondas, en toda a carretera que lle corresponde na Nacional 120 e demais.
E a Xunta de Galicia, curiosamente, nos contestou que como ten broce para finales de maio, isto non lle corresponde. Eu fixemos da miña fachada, pero de logo é bonito. Entón, claro que vamos a abordar desde o Concello cando pegamos, pero o Concello acaba de facer o ser de Franceros, abordou tamén o de San Paño, e claro, lle toca facer todo o que non deu. E se non estaban ali, pensei que poda hacer. Sí, xa, pero non será máis. Creo que facemos de máis. Eu sabe ben. Eu dicindo que non se fagan. Eu sabe ben. Eu reivindico que hai que reivindicar. Eu sabe ben. Agora, antes de rematar, quero vos informar unha cousa que como importante estaba hoxe para que o sepades porque evidentemente as cuestións judiciais sempre se trasladan aos medios ou sempre as ven porque son cuestións que se trasladan e nese sentido pois eu xa llo fixen chegar tamén, pero creo que é unha cuestión para todos. Bueno, sabedes perfectamente os grupos que a empresa que gestionaba o aparcamento, sabedes, que nos reclamaba completamente 1.720.610,92 euros, que tal nada. Eu apuntaba antes, non vou entrar na cuestión do parking, porque sería ahora enredarse, non que non deu. Ora, o que si sei é que podía supoñer un perjuicio para este Concello moi importante, pois estamos a falar de unha cantidade moi importante. Vale. En ese sentido, pois creo que é de xusticia dicilo, porque o dice a propia sentencia, bueno, isto foi o contencioso administrativo número 1 de Ourense, e se nos ven a dar a razón o Concello dicindo que non cabe lugar, se queredes que vos pasen a sentencia, digo que vos la fagan, evidentemente, e o que ven decir é que sen que exista dereito a indemnización algunha por parte do Concello de Ceres, non? Esa é unha das partes máis importantes, igual que dice, por eso digo que é de justicia, é dicir tamén que creo que dentro do Concello se fixo unha boa labor no sentido de que creo que anduvemos áxiles naquel momento, que o dice claramente que o acordo impugnado está respaldado en los profusos, digo porque está en castelán, y bien fundamentados informes del secretario municipal, en este caso este señor que está aquí sentado, e da letrada, non é letrada, que é un letrado, da Diputación Provincial de Ourense incorporándose ao expediente administrativo. Creo que os dous informes foron fundamentais para defender os intereses do Concello. E mañá, como teño o plano na Diputación, de parte de toda a corporación, que isto tamén quería falar, yo trasladarei ao secretario de Administración porque creo que fixo un gran traballo conjuntamente con Vicente, co que nese momento se exercía de secretario, e de momento, digo de momento, porque entendo que eles van a recurrir, pois creo que é unha boa nova, moi boa para o Concello, porque a propia sentencia o pon complicado para aquel que queira facer o recurso que lle otorga a lei, que neste caso debería ir ao Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Tamén hai que dicir unha cousa que na última parte vai saber, que é nós, evidentemente, tamén reclamábamos como Concello, tamén o sabedes, 312.000 euros, creo recordar, 359.000, perdón, 975 euros que reclamábamos en contraprestación con cuestións que entendíamos que estaban mal feitas, que estaban en mal estado e deficiencias varias. Aí tamén é verdade que a nós non nos pouco menos que nos dañe a decir que, bueno, está ben que non nos teñas, que non teñas que pagar os 300.000, pero que tampouco nos extralimiten. Digo, isto non é o que dice a sentencia, é a miña interpretación. Pero é o fondo do asunto. Eu, polo tanto, como Concello, como alcalde, estou satisfeito nesta primeira, así o manifestei, e tamén manifesto, como dixen moitas veces, espero que se o recolla mañá, non sempre recolla o que digo, que tanto os técnicos que abordaron esta situación hai que agradecer a súa labor como os concelleiros e concelleiras que neste sentido pois todos defendemos os intereses do Concello porque era un tema moi, e sigue sendo moi preocupante, evidentemente. Vale? Eso quería que coñeceredes para que non se diga nada que non se se. Pois eu teño que